Bos días. Ábrese a sesión. A orde do día está publicada no Boletín Oficial do Parlamento, por que non procedemos á súa lectura, e xustifican inasistencia ou delegación de voto doña Alexandra Fernández Gómez, que xustifica a inasistencia e delega a emisión do seu voto para esta sesión plenaria na deputada Ana Pontón Mondelo, conforme o disposto no artigo 84.3 do Regulamento da Cámara. E, sin máis, entramos xa no inicio da sesión. O primeiro punto é un texto legislativo, debate e votación do ditame emitido pola Comisión Quinta, Sanidade, Política Social e Emprego sobre o proxecto de lei de modificación da Lei 8/2008 de 10 de xullo de Saúde de Galicia, pola que se establecen medidas de prevención e protección integral contra a violencia no sistema de saúde de Galicia. Mantéñense emendas do Grupo Parlamentario Socialista e do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego. Para a presentación do ditame da Comisión ten a palabra a Presidenta da Comisión Quinta, Sanidade, Política Social e Emprego, doña Noelia Pérez López. Grazas, presidente. Bo día a todos. O proxecto de lei de modificación da Lei 8/2008 do 10 de xullo de Saúde de Galicia, pola que se establecen medidas de prevención e protección integral contra a violencia no sistema de saúde de Galicia, tivo entrada no rexistro do Parlamento con data 21 de novembro de 2025 e número de asento 39.099. A súa admisión a trámite efectivizouse pola Mesa do Parlamento na reunión do 25 de novembro de 2025, procedendo á apertura do prazo de presentación de emendas que remataron os días 16 de decembro de 2025 e 19 de xaneiro de 2026 para as emendas á totalidade e ao articulado, cuarta prórroga respectivamente. Así mesmo, oída a Xunta de Portavoces, acordou a súa tramitación pola Comisión Quinta de Sanidade, Política Social e Emprego. Dentro do plazo establecido ao efecto, non se presentaron emendas á totalidade e as emendas ao articulado presentadas cualificadas pola Mesa da Comisión Quinta de Sanidade, Política Social e Emprego na sesión do 22 de xaneiro de 2026 foron un total de 42, 31 do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego e 11 emendas do Grupo Parlamentario Socialista de Galicia. Na sesión da Comisión Quinta, Sanidade, Política Social e Emprego do 29 de xaneiro designáronse as seguintes relatoras e relatores. Por parte do Grupo Parlamentario Popular de Galicia, María Encarnación Amigo Díaz, titular, e Raúl Santamaría González, suplente. Por parte do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, María Montserrat Prado Cores, titular, e Iria Carreira Pazos, suplente. Polo Grupo Parlamentario Socialista de Galicia, María Elena Espinosa Mangana, titular, e Silvia Longueira Castro, suplente. E polo Grupo Parlamentario Mixto, Armando Ojea Bouzo, titular. A sesión constitutiva da ponencia tivo lugar o 29 de xaneiro de 2026 e nas seguintes reunións, os días 9 e 11 de febreiro, estudaron as propostas de aceptación de emendas e de transaccións. E, por último, na derradeira reunión, o 18 de febreiro, coa asistencia das ponentes e do ponente titular, logo de posicionarse sobre as propostas de transaccións, concluíron o informe da ponencia coas recomendacións definitivas. Posteriormente, a Comisión Quinta de Sanidade, Política Social e Emprego, na sesión do 4 de marzo, aprobou o ditame que se somete a debate e votación nesta sesión plenaria xunto coas emendas mantidas. Compre, pois, rematar hoxe a tramitación deste procedimento legislativo co seu debate e, se é o caso, coa aprobación do proxecto de lei de modificación da Lei 8/2008 do 10 de xullo de Saúde de Galicia, pola que se establecen medidas de prevención e protección integral contra a violencia no sistema de saúde de Galicia. Moitas grazas. Gracias. Procedemos, polo tanto, á rolda dos grupos parlamentarios para fixar a súa posición sobre o ditame, e, se é o caso, defender as emendas. Grupo Parlamentario Mixto, señor Ojea. Gracias, presidente. Bos días, señorías. É un feito constatado
nas últimas datas que se están producindo incrementos nas agresións, tanto físicas como verbais, como de outro tipo, acosos, etc., no persoal sanitario. En realidade, non solamente no persoal sanitario. Hoxe mesmo sale na prensa pois un caso que se está xulgando en Ourense de un presunto acoso a unha profesora. Eso, bueno, dictaminará o xuez se é así. Tamén noutros ámbitos no que funcionarios de diferentes servicios pois son moitas veces vilipendiados ou acosados ou agredidos por cidadáns que, bueno, de alguna maneira vense mal atendidos, non? Desde logo que en ningún caso se justifica ninguna agresión, ni ningún acoso, ni ningún insulto. No caso concreto que nos ocupa hoxe, que é o persoal sanitario, todos coñecemos polas denuncias e polos medios de comunicación os moitos casos que últimamente se teñen dado. Desde logo non se pode permitir, é unha cousa que non debería lóxicamente suceder e hai que tomar algún tipo de medidas. O que propón esta lei son, sobre todo, medidas coercitivas. Falaba antes a portavoz do Partido Popular de prevención. Non teño moi claro que esta lei consiga realmente prever estas situacións. O que sí que se sancionará a quen as cometa, que pode ser, ao mellor, en algúns casos, disuasorio. O que pasa que eu penso que cando unha persoa nun centro de atención primaria ou nun centro de urxencias, digamos, perde o autocontrol e insulta a un sanitario ou a un operador de ambulancia, etc., pois non teño claro que pense na sanción e que eso consiga frenalo. Por lo tanto, dudo de que isto consiga ser unha medida de prevención. Será unha medida coercitiva, unha medida sancionadora, a posteriori, pero non sei en que medida realmente se pode entender como unha cuestión preventiva. Verémoslo cando entre en aplicación, porque, lóxicamente, de xeito previsible saldrá adiante a aprobación cos votos do Partido Popular, que para iso entendemos que sucederá por ter a maioría. Lóxicamente, non se pode permitir unha agresión, un acoso, un insulto a un sanitario por motivos obvios. Primeiro, porque é un atentado contra unha persoa, un atentado contra unha autoridade. Non debemos olvidar que os médicos, concretamente, son autoridades no ámbito sanitario, pero autoridades ao fin e ao cabo, non? Se o médico nos diga que quedemos ingresados, xa nos podemos poñer como queiramos e que quedamos ingresados. Entón, bueno, pero aparte deso, é unha agresión ao colectivo das persoas. E non o digo así en términos abstractos, non? Aquello de por quen doblan las campanas, non? É dun xeito concreto. Cando unha persoa insulta a un sanitario, e xa nun caso extremo o agrede, ese sanitario non vai poder realizar o seu traballo de xeito axeitado, porque queda impactado emocionalmente ou queda, digamos, precisamente unha das medidas que propón o Goberno é, digamos, axudar psicolóxicamente a esas persoas a posteriori, pero, lóxicamente, esa persoa que foi agredida, que foi insultada, que perde, ao mellor, un pouco de fe e de vocación no seu traballo, que non vai poder atender como é debido ás persoas que atenda despois, porque vai estar nun estado emocional que non é o óptimo, lóxicamente, ao non poder atender as persoas axeitadamente que atenda despois, esas persoas ven tamén conculcados os seus dereitos, porque esas persoas non van recibir unha atención sanitaria axeitada, porque ese médico ou esa médica, digamos, non exerce o seu traballo, non pode exercer o seu traballo de xeito óptimo por motivos obvios. Con isto quero dicir que se ataca os dereitos de todos, e non solamente o sanitario que de xeito directo se ve atacado. Lóxicamente, algunha medida hai que tomar, algunha sanción hai que tomar, algunha medida coercitiva. Pero a raíz do problema, habitualmente, está na mala ou na deficiente ou na non totalmente boa calidade do servicio. Porque, xa sabemos, listas de espera, situacións, ao mellor, nas urxencias
que todos coñecemos, en que unha persoa chega despois de vir nunha ambulancia coa sirena encendida, afectando a seguridade do tráfico, chega ali e se ve obrigada a esperar ao mellor unha hora ou 2 horas, porque a triaxe é como é, algunha persoa pode en algún momento perder o autocontrol. Volvo a repetir, de xeito injustificado totalmente, porque aquí parece que hai que solemnizar lo obvio, como decía Alfonso Guerra. Non pode ser tolerado e non se pode permitir, pero sucede, de feito sucede, porque as persoas teñen unha psicoloxía, teñen uns instintos e nun momento dado poden perder ese control. E ese control perden habitualmente cando se ven afectados por unha mala calidade do servicio. E esa é a verdadeira raíz do problema, polo menos nunha amplia cantidade de casos. Non vamos tampouco a desbotar casos de insultos injustificados. Non vamos a desbotar esa posibilidade. Pero non é o normal. O normal é que unha persoa, cando perde un control dese tipo, é por algunha situación que podría ser mellorable. Entonces, leía estes días que precisamente na provincia de Ourense, que saben vostedes que son especialmente sensibles ao que sucede na provincia de Ourense, estes casos dábanse con especial frecuencia. Hoxe mesmo sale na prensa unha denuncia á inspección por un caso dunhos guindastres en mal estado, polo visto, na área do hospital de Verín. Entón, nós non imos bloquear esta lei. Algún paso hai que dar, e este é un paso, efectivamente, pero, xa digo, é unha medida meramente, contemplanse medidas fundamentalmente coercitivas, sancións, medidas a posteriori, medidas en las que, o goberno, que se asunta que se posicione nos casos de denuncia penal, que atenda os sanitarios afectados de xeito psicolóxico a posteriori con algún tipo de profesionais, medidas de concienciación da ciudadanía. Efectivamente, a ciudadanía moitas veces tampouco fai un uso totalmente axeitado dos recursos públicos. Vemos que moitas veces chegan a urxencias casos que deberían ser atendidos en atención primaria, pero por motivos polo motivo precisamente de que na atención primaria están sucedendo tamén moitos casos de deficiencia no servicio, a xente vai a urxencias, colapsa urxencias, co cual persoas que con maior motivo necesitan a atención de urxencia, para iso tamén está o triaxe, efectivamente. Pero, como os decía, a raíz do problema exixe, para a súa solución, unha mellora dos servicios públicos, sobre todo en atención primaria e en urxencias. Precisamente neste pleno debatiremos máis tarde o tema das urxencias, a iniciativa, creo recordar, do Partido Socialista. O que temos que facer, o que ten que facer o Goberno é mellorar os servicios, mellorar a atención primaria, mellorar a atención de urxencia, para que non se den eses casos ou se minimicen, porque o mellor o cero agresións, o mellor é teóricamente imposible. Cando digo agresión me refiro no sentido amplio, agresións que poden ser acosos verbais, que poden ser insultos, que poden ser, eu que sei, actos despectivos, e xa no caso extremo, agresións físicas que non se deberían dar nunca. Como digo, queda moito por facer nesto, non vamos a bloquear a lei. Entendemos que o Partido Popular podía haber aceptado varias emendas máis que lle presentou a oposición. Non é así, un número mínimo, creo que recordar que foi aceptado, pero moitas delas tiñan visos de ser bastante razonables e que moi ben poderán ter sido incorporadas á lei na súa redacción final. Como digo, non vamos bloquear, pero incidimos en que a raíz do problema, que é a mellora da atención primaria e a mellora das urxencias e a mellora do resto dos servicios, é no que se debe traballar para que non se den estes casos e non se vexa obrigado o Goberno a sancións administrativas ou a personarse en procesos penais, etcétera, etcétera. Nada máis, gracias. Gracias. Grupo Parlamentario Socialista, señora Espinosa.
Bos días, presidente, bos días, conselleiro, bos días a todos e a todas. Bata branca, dito simbólicamente, pero con respeto e recoñecemento, xa non é un escudo frente á violencia. As agresións físicas ao personal sanitario intensificáronse de forma notable nos últimos anos. Segundo os últimos datos dispoñibles, foron 945 agresións rexistradas no sistema sanitario galego no ano 2025, 90 máis co ano anterior. Delas, 344 foron agresións físicas e 601 verbais, o que equivale a unha agresión física ao día. A atención primaria concentra gran parte dos casos, ao redor do 40% ou máis. A maioría ocorren durante a xornada laboral e en contacto directo con pacientes, e as mulleres tamén son a maioría das víctimas. Pero estamos, sin ningunha duda, ante infradenuncias. Sabemos que a inmensa maioría das agresións ocorren, pero non saen á luz. E isto ocorre porque moitos profesionales optan por non denunciar porque non queren ter problemas ou porque creen que non van ter percorrido. Pero o uso da palabra agresión debe entenderse no sentido amplio, porque unha amenaza é unha agresión, un ataque verbal é unha agresión e unha intimidación é unha agresión. É fácil oír ao personal médico expresións como saímos da pandemia dicindo que íbamos a ser mellores e o que detectamos é que se incrementa moitísimo tanto as agresións verbais como as físicas. Tamén é fácil oírlles que unha das cousas que levan denunciando desde hai moito tempo é o feito de que os pacientes consideran quiles son os causantes dos tempos de espera, as listas de espera e das demoras na atención e dirixen a frustración cara a eles. E volveremos a falar deste tema porque é o gran ausente da lei que hoxe con casi seguridade vaise aprobar. Un médico decíame un día que en ocasións, cando están nunha tensión pola inmensa sobrecarga asistencial, ter a un familiar a un paciente dicíndolle non estás a facer nada e a ti pagoche eu e deberías traballar máis, non é unha labazada, pero doi case o mesmo e igual de agresivo que un acto físico. E só unha manifestación máis, como é a dunha enfermeira a que chegaron a amenazar de morte. Si me muero, te mato. Pero se un acude aos medios de comunicación, é fácil comprobar titulares como os traballadores de urxencias senten inseguros polas agresións ou as agresións a médicos en Galicia baten récords. Unha catarata de agresións aos sanitarios ou un paciente encerrou a 2 sanitarios e colleu polo pescozo a un deles e o non estar conforme co tempo de espera. Era a quinta agresión física en menos de 2 meses, por poñer algúns exemplos. E a agresión tras agresión levou os sanitarios a ter que plantarse e concentrarse nos hospitales de toda Galicia para exixir protección tras a sucesión de episodios violentos. Levoulles a decir basta e exixir medidas urxentes porque o que pedían e piden é que queren traballar en condicións de seguridade. Non estamos a falar de casos illados. Antes decíamos é unha agresión física diaria. Eso falando exclusivamente das que se denuncian. Pero unha enquisa realizada o pasado ano, xusto nos días previos á agresión na Coruña, co apuñalamento a un enfermeiro no Chou, revela que o fenómeno das agresións é masivo e que a preocupación está latente. A enquisa revela que o colectivo que máis padece as agresións é a enfermería. A maior parte, insultos, comentarios discriminatorios e principalmente machistas. E o colectivo no que é máis frecuente a violencia física é o dos celadores. A enquisa do Servicio de Urxencias de Vigo tamén reflicte que 1 de cada 5 traballadores di sufrir unha agresión física e que o 83% sufriu unha agresión.
Parémonos a reflexionar nestas cifras porque realmente son arrepiantes. Pero hai 3 grandes detonantes destes episodios. O principal é o funcionamento do sistema e dentro deles as listas de espera as listas de espera están detrás de 4 de cada 10 agresións. A outra son as características do paciente. E, finalmente, están as discrepancias que a atención recibido que xeneran un 20% dos casos. Lóxicamente, a lei non pode actuar sobre os 2 últimos motivos, por razóns obvias, pero sí sobre o primeiro, sobre as listas de espera, e non o fai. Desde o noso punto de vista, non ir ao fondo da cuestión é un grave erro, pero, como xa manifestamos, imos a chegar o noso graniño de area en favor das non agresións ao personal sanitario. E estaremos a espera de que a protección legal teña continuidade e que poidamos, noutra fase, ir realmente ao fondo do problema. E imos situarnos cando as alarmas saltaron, que foi tras a agresión que fai un intrecitei o celador do Chuac, e que conleva a concentracións en todas as portas das urxencias dos hospitales públicos de Galicia. Era finales de maio do ano pasado. E aos poucos días foi cando a Xunta de Galicia anuncia que tramitará unha modificación da Lei de Saúde para mellorar as respostas das agresións. Xusto, insisto, tras a agresión grave sucedida. Máis vale tarde que nunca, que decimos en Galicia, pero, sinceramente, é unha pena ter que chegar a estes extremos para que a Xunta de Galicia reaccionase. E pasan uns meses e non será hasta 11 de novembro do 25 cando, tras a roda de prensa do Consello da Xunta, o señor Rueda comunica que o Executivo aprobará o proxecto de lei que recolle novas sancións e medidas preventivas frente ás agresións físicas, verbais e digitales aos sanitarios. Naquel momento xa se nos anunciaba que esta norma incorporaría novidades relevantes, un réxime sancionador con multas en función da gravedade das agresións, a defensa xurídica automática para o personal da sanidade pública e a obriga das xerencias das áreas sanitarias de comunicar estes feitos á Fiscalía, mesmo nos casos nos que non exista denuncia por parte das víctimas. Porén, o noso grupo, xa a comenzos de marzo do ano 25, atendendo as reiteradas queixas do personal sanitario, formuloulle unha pregunta, señor conselleiro, que non foi ben recibida por vostede. Pero antes de continuar con este debate de proxecto de lei, quero deixar claro que os e as socialistas condenamos de maneira rotunda calquer agresión en calquer ámbito. Hoxe falamos das que sufre o personal sanitario, pero a nosa posición é firme ante as agresións en calquer situación. Un personal, o sanitario, que leva anos reclamando da Xunta medidas eficaces frente a unha realidade que non deixa de agravarse. Porque os datos son preocupantes, pero podemos imaginar cales serán estes datos se non tiveramos infranotificación, especialmente nos casos dos insultos e as amenazas? No ano 2025, a Policía Nacional tramitou ao redor de 50 denuncias por agresións a sanitarios en Galicia, unha cifra tamén superior á do ano 24. Pero se enfrentamos estes datos que denuncia a Policía Nacional, cos que mencionei antes, dos 344 agresións físicas que se producen, nos damos conta que no actual sistema algo está fallando. Falla que non todo se denuncia e falla a xestión da sanidade galega. Porque, como xa decimos, todo indica que moitas situacións teñen a súa orixe nas deficiencias do propio sistema sanitario. Listas de espera inasumibles, demoras na atención, falta de profesionais, en definitiva,
a saturación e o colapso do sistema. Por iso presentamos a emenda número 11 á exposición de motivos. Nela recollíamos expresamente que a violencia sanitaria non pode entenderse só como un fenómeno individual, sino que responde tamén a factores estruturales como a sobrecarga asistencial, a insuficiencia dos recursos, os tempos da garda, a precariedade laboral ou as desigualdades sociales. Lamentablemente, e salvo sorpresa de última hora, esta emenda non foi aceptada polo Partido Popular, a pesar de que para nós era fundamental. E era fundamental porque vai ao cerne do problema e porque, aínda que non tivese efectos directos no articulado, permitía abrir un debate imprescindible de cara ao futuro. Os e as socialistas non nos opoñemos a ningunha iniciativa que contribuya a reducir as agresións e a protexer o personal sanitario. Ao contrario, creemos que hai que avanzar nesa dirección, porque é o menos que podemos facer por o mellor que temos na nosa sanidade, que son os seus profesionais. E tamén decimos con claridade que todos sabemos cal é o problema de fondo: a frustración e a impotencia de pacientes e familiares ante as deficiencias da xestión da atención sanitaria. E esta frustración diríxese contra quen está máis preto, os profesionales que son visibles, accesibles e inxustamente responsabilizados, cando en realidade son tamén vítimas dunha xestión sanitaria deficiente. Hoxe estaremos dando un paso para protexer o personal sanitario, pero non estaremos atacando o problema de raíz. E esa raíz non se abordará mentras a Xunta non aposte por reforzar os cadros de personal, reducir as listas de espera e mellorar os tempos de atención. Porque a solución non está nas mans do personal. O personal non é responsable das listas de espera. O personal non é responsable da falta de recursos. Son, en moitos casos, quen sofren as consecuencias. E unha agresión supón para calquer profesional medo, frustración e inseguridade. Pode incluso afectar a práctica asistencial facéndolle dubiditar do seu traballo, porque pensa que o fixo mal, cando en realidade a causa está na ansiedade e na desesperación dos pacientes e das súas familias porque as expectativas non se cumplen. Nada xustifica unha agresión en ningún ámbito e, por suposto, tampouco contra quen se preocupa e coida da nosa saúde. Para rematar, queremos deixar constancia de que dende o Grupo Socialista traballamos con responsabilidade e con espírito construtivo para mellorar este texto, achegando propostas que reforzan a súa utilidade, a eficacia, sempre co obxectivo de reducir as agresións e protexer mellor os profesionais. Fixémolo intentando corrixir as carencias que detectamos no texto inicial, coa intención de melloralo e facelo máis útil, cuestións nas que poderei profundizar na miña segunda intervención, entrando en cada unha das enmendas que presentamos para que podan entenderse con maior claridade, porque ahora, inda que me queda algún minuto, quedaría cortado o discurso e non tería coherencia. Polo tanto, remato xa insistindo que este proxecto de lei non é o que os socialistas nos gusta, nin o consideramos suficiente, pero creemos entendelo como un primeiro paso nun camiño que debe conducirnos a un obxectivo irrenunciable: cero agresións na sanidade. Nada máis e moitas gracias. Gracias. Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, señora Prado.
Grazas, presidente. Moi bo día. Estamos hoxe aquí na fase final do debate desta modificación da Lei de Saúde de Galiza do ano 2008, donde teóricamente se establece medidas de prevención e protección integral contra a violencia no sistema sanitario. Quero empezar dicindo que, evidentemente, compartimos algo fundamental que é a tolerancia cero ante as agresións sanitarias. Aí, dende logo, non hai debate, non hai absolutamente ningún debate. O que sí queremos traer aquí hoxe a este Parlamento é o debate sobre como abordamos este problema e, sobre todo, porque este problema existe e se agrava día tras día. Evidentemente, os datos son incontestables a respecto do aumento das agresións, non solamente no ámbito sanitario, sino en xeral. Vivimos cada vez nunha sociedade máis crispada, con máis medos, con máis incertezas, e iso fai que as persoas perdan o control e a manifesten dun xeito que evidentemente non partillamos. Entonces, o aumento en só un ano de casi un 9% das agresións respecto ao ano anterior, evidentemente ten que levar a tomar medidas. Tamén temos que decir que medidas para protexer os profesionais despois das agresións, que é fundamentalmente o que regula esta lei, a punición despois de que se producen as agresións, xa existía o Código Penal, a consideración da autoridade, é dicir, que xa había un abano amplo de protección en este sentido. E tamén, unha vez máis, o Partido Popular presenta esta lei dicindo que son os primeiros. É dicir, o Partido Popular parece que o que lle interesa dun xeito sobremaneira é ser os primeiros. Si o fai ben, si a lei realmente resolve os problemas, eso xa é unha cuestión secundaria. O importante para o Partido Popular é ser os primeiros. E claro, nós consideramos no BNG que esta lei só mira unha parte do problema. E recoñecemos que, evidentemente, en esta regulación introdúcese cuestións como a violencia digital, que non estaba contemplada, amplía a protección a persoal sanitario pero que estaba fora, como son os técnicos de emerxencias ou o personal administrativo, porque dun xeito protexía o persoal sanitario, pero no sistema sanitario traballan moitas persoas que non son estritamente sanitarias. Crea un rexistro galego de actos de violencia, está ben ter un rexistro, ter datos para enfrontarse. Nos reclamamos aquí sistemáticamente datos, información para poder saber cal é a dimensión do problema. Regula as grabacións sin consentimento nas consultas, toda unha serie de cuestións que son razonables. De feito, o BNG non presentou emendas a esta parte da regulación. Pero, señores e señoras diputados, unha lei que só castiga sen abordar as causas, dende logo nos consideramos que está condenada ao fracaso. Está condenada ao fracaso cando hai un problema e solamente se actúa sobre as causas. Non se vai a orixe do problema, non se mira cal é a enfermedade, sino que simplemente actuamos sobre as causas. E por eso creemos que unha lei só punitiva, donde non hai ningunha referencia ás causas, en toda a parte expositiva, en ningún momento se fala da situación do sistema sanitario. En ningún momento se fai referencia á situación de colapso, ás listas de espera. En ningún momento. É dicir, as agresións non se producen no baleiro, non se producen fora dunha realidade concreta. E estamos nunha realidade concreta que é un sistema sanitario deteriorado. Unha realidade concreta dun sistema sanitario cos profesionais ao límite, nunha realidade concreta dun sistema sanitario con listas de espera inaceptables. E as causas das agresións están identificadas, maioritariamente. Logo, hai persoas que teñen problemas mentais e demais, que iso, evidentemente, non se soluciona con sancións tampouco, non? Inda que, evidentemente, nós consideramos que non se deben producir. Digo, por se alguén ten a tentación de decir que defendemos que se agredan. Non. Pero, evidentemente, hai causas de persoas que teñen determinados problemas que están fora do que se poida controlar. Non? Pero o propio Ministerio determina que as causas desencadenantes das agresións de xeito mayoritario son a atención recibida, a non aceptación das demandas do doente,
os propios actos sanitarios ou administrativos que non son de satisfacción, é dicir, frustración xerada por un sistema saturado con demoras, con falta de tempo, con profesionais que atenden máis persoas das que pode atender con calidade. E eu quero tamén hoxe facer aquí referencia a outra cara da moeda, non? Toda a solidariedade, todo o apoio para os profesionais que desenvolven a súa profesión nunhas condicións, dende logo, que non son as axeitadas, pero quero falar da outra cara da moeda, non? A dor das persoas doentes e das súas familias. Porque hai algo nesta lei, no seu afán de castigar as agresións, parece esquecer que é violencia, como dixen antes, que non xorde no baleiro. Xorde da dor, da desesperación, do medo, e moitos casos dun sistema que falla as persoas que debía protexer. Eu xe aquí quero facer referencia a algunha desas cuestións, non? Porque en moitas ocasións as agresións, detrás de cada agresión hai unha historia, e moitas veces a historia é dun sistema que non dá abasto e que deixa fora e que chega tarde, non? Historias como a de María, estou falando de cuestións reais, veciña de Vigo, pasou 14 horas nun corredor de urxencias no Cunqueiro, co seu pai de 84 anos, esperando unha cama que nunca chegou. E o pai de María morreu nunha padiola, rodeada de ruído, sin intimidade, sin dignidade, e María non agredeu a ninguén, non agredeu a ninguén, pero a súa dor, a súa impotencia, a súa raiva, iso que sinteu no ese corredor é o mesmo que senten tantas e tantas persoas cada día. E, señoras e señores deputados, non é culpa dos profesionais, é culpa dun sistema que os ten desbordados. Ou a historia de Carlos e Lucía, que levaron a súa filla de 2 anos ao centro de saúde, con febre alta, con dificultade para respirar, non había pediatra, tiveron que esperar máis de 3 horas para ser atendida por un médico de familia, que con toda a súa vontade atendeu, pero non era especialista, foi derivada ao hospital, e ali diagnosticáronlle unha neumonía grave, non? Carlos e Lucía tampouco agradaron a ninguén, mas pregúntanse como é posible que teña que pasar por todo ese periplo para que o seu neno sexa atendido despois de horas de sufrimento, de ver como empeoraba e a atención non chegaba. Ou a historia de Manuel, que durante meses acudeu ao seu centro de saúde, con dores abdominais, recetaron ansiolíticos, dixeronlle que iso era a causa do estrés, e cando finalmente realizaron probas, o diagnóstico era dun cancro de páncreas, moi avanzado, e o diagnóstico tardío foi un pronóstico terrível, non? Non, é que é así, señor conselleiro. É un diagnóstico terrível. E Manuel tampouco agradeu a ninguén. Tampouco agradeu a ninguén. Mais a súa familia, cando soubo que podíase ter diagnosticado antes, a impotencia, a raiva, pois é de imaginar como se senten, non? Digo porque este é o contexto no que se producen as agresións. Ou a historia de Antía, unha moza de 17 anos con problemas de saúde mental, foi atendida en urxencias despois de un intento de autolesión, tivo que esperar 24 horas para ser atendida por un psiquiatra no hospital, durante ese tempo estivo nun corredor, sin apoio psicolóxico, sin un espazo axeitado. E a nai, que acompañaba a Antía, desesperada, pideu recursos, pideu atención, pois chegou casi un día despois. E en ese contexto, pois a xente está desesperada. Eu quero que entendan que isto non é intentar traer aquí... Non, señor conselleiro. Se vostede vai a calquer hospital, a calquer servicio de urxencias, aos centros de saúde, pode ver casos como este, casos que se trouxemos aquí a este Parlamento, porque vostedes insisten en que son casos illados, mas non son casos illados, pasan día sí e día tamén, día sí e día tamén. Eu con isto o que quero traer aquí é a situación partillada de profesionais e doentes que sufren as consecuencias do mesmo sistema, porque un profesional que é agredido tamén retroalimenta o deterioro do sistema sanitario, porque un profesional que é agredido afecta a súa saúde mental, estrés, ansiedade, depresión,
De feito, alrededor do 15% das profesionais que sofren unha agresión teñen que coller unha baixa, precisamente por estas cuestións. Xa non digo polas lesións no caso do que as haxa, porque sabemos que unha inmensa maioría das agresións son verbais, son insultos, non son físicas. Pero moitos teñen que coller unha baixa pola ansiedade que lle produce esa agresión, de que se volva a repetir. E o que fan en moitas ocasións é distanciarse dos doentes. Distanciarse dos doentes é que teñan menos empatía. E é humano que eso sexa así. E esas agresións tamén as sufren e tamén fan o seu distanciamento do sistema. O seu angustia ter que volver a traballar. Entón, sufren tamén esas agresións e repercuten en unha peor asistencia sanitaria. Por lo tanto, o que quería decir é que é unha dor compartida a dos profesionais e a dos doentes. Porque se algo nos din estas historias, diputados e diputadas, señor conselleiro, é algo fundamental. Que profesionais e doentes son as dúas caras da mesma moeda. E o profesional que atende nun corredor de urxencias está desbordado. E a familia que espera no mesmo corredor está desesperada. Os dous dan a sufrir as consecuencias do mesmo deterioro do sistema sanitario. O pediatra que non pode atender aos nenos, ás crianzas, porque non hai pediatras, 200 concellos en Galiza que non teñen pediatras, señor conselleiro, están desbordados, e a familia que non ten acceso a un especialista en pediatría está moi preocupada porque non reciba a asistencia sanitaria. E pediatras e crianzas son as dúas caras da mesma moeda e sufren o deterioro do sistema sanitario. E o médico de familia que por falta de tempo non pode facer unha análise correcta da persoa que ten diante, pois síntese frustrado. E o paciente que sae da consulta sen explicación, sen o tempo que lle tiñan que atender, pois síntese abandonado e con medo. E os dous pois son as dúas caras da mesma moeda do deterioro do sistema sanitario. Por lo tanto, aquí non hai dos bandos. Non hai o bando dos doentes, nin o bando dos profesionais. Hai o bando de profesionais e galegos e galegas que sufren as consecuencias de un sistema sanitario que non atende aos profesionais e non atende aos doentes. E por iso, BNG, presentamos unha serie de emendas que queremos ir ao fondo do problema. Unha serie de emendas que non se queden no tema de punir, senón de protexer realmente aos profesionais. E os profesionais protéxese con recursos, con medios. Os profesionais protéxeselle con tempo para atender aos doentes. Os profesionais protéxeselle cunha atención primaria onde se producen o 51% das agresións son en atención primaria, pois protexe os profesionais cunha atención primaria que teña recursos, que poida destinar tempo aos profesionais. Que non haxa listas de espera de unha semana, 2 semanas, 3 semanas, un mes, ou que non haxa ocos, ou que non haxa doentes que non teñen profesional asignado. Protéxeselle cando coñecen aos doentes, cando o doente ten un mesmo profesional que lle fai seguimento. E iso non está acontecendo a día de hoxe. E por esas emendas do BNG presentamos emendas en esta dirección, na dirección de aumentar os recursos para a atención primaria, hasta chegar ao 25%. Presentamos emendas para eliminar as listas de espera, que está contemplado na Lei de Saúde. E pedimos medidas para eliminar as listas de espera, que se teñan os recursos de dispositivos para probas diagnósticas, quirófanos, persoal necesario para que as listas de espera non sexan esas 360.000 persoas que están en este momento. Presentamos esas emendas, presentamos emendas para a incorporación á atención primaria de equipos multidisciplinares. De equipos multidisciplinares, de psicólogos clínicos, non os 21 que hai, sino como mínimo un para cada 4 centros de saúde. Medidas lóxicas, terapeutas ocupacionais, logopedas, nutricionistas, para equipos multidisciplinares que poidan atender en mellores condicións a poboación galega e que, ademais, rebaixe esa presión asistencial. Presentamos emendas para que haxa un plan de ordenación de recursos humanos. Xa, no plazo de 3 meses. O último plan de recursos humanos do Sergas é do ano 2011, señor conselleiro. De 2011 ao 2026, 15 anos. Sin un plan de recursos humanos.
Iso significa que non saben, non planifican cantos hai, onde están, en que condicións, canto hai que formar, canto hai que planificar. Cuestións que nos parecen máis que lóxicas. Incluso pedimos que o plan de información, de sensibilización, se faga anualmente. Non como poñen vostedes na lei de forma continuada. Co cal, continuada pode ser cada... E que fixo o Partido Popular? Votar en contra de todas estas medidas que van ao fondo do problema. Que van ao fondo do problema. Máis dotación de recursos, planificación, máis cartos, eliminar as listas de espera, unha atención primaria ben dotada, unha atención primaria con xerencias propias, non secundarizada respecto da hospitalaria. E que fai o Partido Popular? Votar en contra, porque non hai que ir ao fondo do problema. Chega con sancionar. Por sancionando non se protexen os profesionais. Sancionando non se protexen os profesionais, porque reforzar recursos humanos e materiais nos servizos vai directamente á prevención. Vai directamente á prevención dos profesionais e tamén da poboación. Porque, como ben sinalaba unha profesional nunha reunión que tiven, dixo que unha consulta con tempo é unha consulta segura. Unha consulta con tempo é unha consulta segura. E para as persoas doentes, unha consulta con tempo é unha consulta na que se sinten escoitados. E por iso, nós non imos a opoñernos a esta parte, porque non estamos en contra de que se regule, xa o dixemos, pero, dende logo, non imos desistir de decir que é insuficiente, que non abonda con tipificar sancións, crear rexistros, establecer medidas, sino que hai que ir ao fondo do problema. E o fondo do problema é un sistema sanitario deteriorado que non protexe nin os profesionais nin a poboación. O Partido Popular aínda ten tempo, antes de que votemos, de aceptar as emendas do BNG, que son as únicas presentadas que van ao fondo do problema. Son as únicas presentadas que realmente abordan esa diversidade. E un goberno que queira protexer os seus profesionais, o que ten que ir é a dotalo de recursos. E se non o fai, será un mal parche. Moitas gracias. Gracias. Grupo Parlamentario Popular, señora Amigo. Bos días a todos. Moitas gracias, presidente. O que hoxe vimos a defender a este Parlamento vai moito máis aló dunha modificación normativa. Nos vimos aquí a defender dignidade, defendemos respeto, defendemos protección efectiva para quen cada día coida da nosa saúde. Iso é o que vimos a defender hoxe. O proxecto de lei de modificación da Lei 8/2028 de 10 de xulio de Saúde de Galicia nace dunha realidade que xa non podemos ignorar. No ano 2024, 856 profesionais do Servicio Galego de Saúde comunicaron sufrir algún tipo de violencia. 516 agresións verbais ou xestuais e 340 agresións físicas. Máis de 2 profesionais agredidos ao día. Casi unha agresión por xornada laboral. Estamos a falar de médicos, de enfermeras, de técnicos, de celadores, de persoal de admisión, de transporte sanitario e de inspección. Estamos falando, señorías, de persoas que traballan en centros de saúde, en hospitais, en PACs, en ambulancias e mesmo nos domicilios dos doentes. Estamos a falar do corazón do sistema sanitario galego. E a violencia no ámbito sanitario non é só un problema individual, é un problema sistémico. Quebra a relación de confianza, deteriora a calidade asistencial, xera medo,
produce desgaste emocional, incrementa as baixas e afecta en última instancia a toda a cidadanía. Por iso, esta reforma é necesaria. En primeiro lugar, porque define con claridade que é a violencia no ámbito sanitario. Non só a física, sino tamén a verbal, a psíquica e a digital. Porque hoxe as agresións tamén son grabacións sin consentimento, difusión en redes, acoso digital. Iso tamén é violencia. En segundo lugar, porque amplía a protección a todo o personal do ámbito sanitario, non só o estrictamente asistencial, porque todos forman parte desa cadea asistencial, porque todos merecen o mesmo respeto. E, en terceiro lugar, porque establece unha tipificación clara e graduada das infraccións, leves, graves e moi graves, diferenciando insulto da agresión física, diferenciando coacción de ciberacoso, individualizando conductas para que as sancións que se poñan sean proporcionales, pero firmes, proporcionales e firmes. Introdúcense multas, claro que se introducen multas, que van desde os 300 euros hasta os 15.000 euros, segundo a gravedade. Porque máis aló da cuantía económica introdúcese algo que é fundamental tamén, que é a obriga de repoñer os danos causados. A persoa agresora deberá de facerse cargo dos gastos sanitarios da víctima, da reparación do mobiliario, das instalacións, dos efectos personais danados. E incorpóranse tamén sancións accesorias, como a posibilidade de asignar outro profesional á persoa infractora ou mesmo ascribila a outro centro sanitario dentro da mesma localidade, ata durante 5 anos, porque ás veces, señorías, a mellor protección é evitar o reencontro coa persona agresora. E regúlase tamén a concorrencia do proceso penal para garantir seguridade xurídica e coordinación. E refórzanse as medidas profesionales para actuar con rapidez ante infraccións graves e moi graves. Pero é importante, señorías, que seipan que esta lei non é só sancionadora, é unha lei preventiva. Eu recoméndolle, señor Ojea, que falaba da prevención, que lea a totalidade da lei, porque fálase de prevención. Créase o Plan Galego de Prevención contra a Violencia no ámbito sanitario, que será aprobado polo Consello da Xunta, negociado coa mesa correspondente e revisado anualmente. Un plan con avaliación integral de riscos, formación obligatoria, protocolos claros de actuación, medidas organizativas e comunicación social. Incorporarase un informe anual que vai a permitir analizar a evolución absoluta e relativa das agresións, porque sen datos, señorías, sen datos non hai políticas eficaces. Vais a crear o Rexistro Galego de Actos de Violencia Externa no ámbito sanitario, único para todo o sistema, con información desagregada por sexo e categoría profesional, porque é necesario coñecer para poder previr. E reforzarase tamén a saúde laboral, poñendo a disposición das vítimas servicios específicos de apoio psicolóxico e tramitación de denuncias. E garantizarase o asesoramento xurídico a través da Xunta de Galicia cando proceda. E introdúcese outra novedade importante, que é a formación obrigatoria en prevención da violencia para o novo personal estatutario, incorporando esta formación como mérito nos procesos selectivos e na carreira profesional, porque a prevención, señorías, tamén se aprende. Estenderánse as obrigas preventivas aos contratos con entidades privadas, porque a protección non depende da titularidade do centro. A protección depende do dereito do profesional. Estableceranse campañas de sensibilización social de carácter continuado, porque esta batalla tamén é cultural. Hai que recuperar, señorías, hai que recuperar o respeto polo profesional sanitario. Pero tamén quero destacar algo fundamental. Esta reforma legal está mellorada e consensuada.
E nestas pasadas semanas tivemos a oportunidade de debatir e de intercambiar en varias xuntanzas diferentes propostas para esta ponencia que hoxe aprobaremos. Escoitáronse propostas, analizáronse enmendas, escoitamos tamén os profesionais que dirixiron os distintos grupos as súas achegas e, por riba de todo, señorías, traballouse con vontade de acordo. O grupo mixto que falaba aquí de presentar enmendas, vostedes non presentaron ningunha enmenda, co cual pois, non pudemos negociar con vostede nin transaccionar nada. O Grupo Socialista presentou 11 enmendas e fomos capaces de aceptar ou transaccionar desas 11 enmendas, 8. A número 11, pois non podemos incorporala por razóns que agora non teño tempo, pero que se lle explicaron perfectamente cando foi a Comisión de Sanidade. Mire, incorporamos a ponencia melloras sustanciais como a inclusión da violencia psíquica, do acoso psicolóxico, a precisión na reincidencia, o reforzo de medidas cautelares, o carácter permanente das campañas de sensibilización, o informe anual de avaliación e a participación das representacións profesionais. Houbo diálogo, señora Espinosa, houbo cesións, houbo responsabilidade e, sobre todo, o que tuvemos foi ganas de chegar a acordo. Eso non me vai a negar, porque chegamos a bastantes acordos. Pero, señora Espinosa, eu moitas das reivindicacións que vostede hoxe trasladou aquí sabe perfectamente que non dependen do Goberno da Xunta, porque vostede falaba de listas de espera e non pode vostede vir aquí a lamentar o que pasa coas listas de espera e máis neste momento de folga xeral dos médicos de todo o país que ten un responsable claro, señoría, o Goberno do señor Sánchez e máis concretamente a ministra Mónica Díaz, porque a súa teima a negociar sabe que nos ten en vilo a todas as comunidades autónomas e vostede ten liña directa co Goberno de Sánchez e tamén o BNG, porque é socio responsable de que Sánchez este gobernando. Eso é unha realidade. Pero, mire, todos acordos que fomos capaces de chegar co Grupo Socialista, que repito que de 11 enmendas fomos capaces de chegar a acordos en 8, o Grupo Parlamentario do Bloque non foi posible acordar ningunha transacción e sábeo perfectamente a señora Montse Prado, que a emenda de aceptación directa, sí, pero non fomos capaces de transaccionar porque vostedes partiron dunha imposición imposible. Ou as aceptábamos na súa literalidade, ou non había acordo, ou eran directas ou nada, ou diálogo, desde logo, as ganas de chegar a acordo do Grupo do Bloque Nacionalista Galego foron nulas, absolutamente nulas. E iso tamén di algo, iso tamén ten unha lectura. E saben, ademais, as señorías do BNG, que a meirande parte das 31 enmendas que propoñían excedían do ámbito material da presente modificación legal e modificaban outros aspectos da lei que nada teñen que ver, absolutamente nada, coa prevención da violencia. E advertímolos de eso e non quixeron chegar a ningún acordo. Señorías, esta non é unha lei ideolóxica. É unha lei de protección aos sanitarios e ao personal sanitario. E cando se trata de protexer os profesionais, deberíamos de estar todos de acordo e ser capaces de poñernos todos a traballar no mesmo sentido. A maioría, desde logo, soubemos mellorar o texto inicial sen desneutralizalo. Os datos son claros, a tendencia é preocupante. A sociedade cambiou tras a pandemia. Hai maior tensión, maior exixencia e maior conflitividade. E os nosos sanitarios precisan protección, precisan unha lei que os protexa. Volvo a recordar eses 856 profesionais que sufriron violencia o pasado ano. E a todos os que sufriron e non a denunciaron, porque aquí non son todos, moitas agresións non se denuncian, e a todos eles debémoslles protección, seguridade e respeto. Hoxe vai a quedar claro que hai dúas maneiras de entender a política. Hai quen entende o consenso como un punto de encontro, como fixemos nesta lei, mellorándoa con achegas reais e aceptando propostas construtivas, e hai quen entende o consenso como unha adhesión incondicional. E o Bloque Nacionalista Galego non veu aquí a mellorar a lei, veu a sustituíla pola súa. E cando non se lles acepta
o texto íntegro, retírase o acordo. É a súa maneira de facer política. É a tan careada política do non do BNG. Vostedes, señorías, confunden diálogo con imposición. E cando non obteñen a imposición, elixen a confrontación. Son especialistas. Falaba a señora Prado aquí de preocupación das familias. De eso vostedes saben moito. Saben moito, porque vostedes, entre outras cousas, preocúpanse de preocupalas. Vostedes son especialistas en alarmar, en preocupar e de montar problemas ali donde non os hai. É o seu catecismo. Pero, señorías, esta non é unha batalla partidista. Esta lei non é para eso. É para protexer os profesionais sanitarios que sofren agresións. E neste momento, nesa responsabilidade, algúns estivemos á altura e outros decidiron quedar fora. Mais nada e moitas gracias. Gracias. Grupo Parlamentario Mixto, señor Ojea. Gracias, presidente. Moi breve. Sencillamente, pois, incidir no que levamos dito, fundamentalmente os grupos de oposición, de que habería que atacar as causas. E as causas son a mala calidade do servicio sanitario, percibida en moitos casos polos usuarios de xeito que chegan ao extremo de, como decía antes, de perder o control e de proyectar a súa frustración sobre o personal sanitario e non sanitario. Eu falei antes de condutores incluso de ambulancias ou persoal administrativo que tamén pois, recibe esa clase de agresións de todo tipo, non? Falaba a señora portavoz do Partido Popular da necesidade que compartimos de que os profesionais aprendan tamén a xestionar esa clase de situacións, non? Pero claro, eu facía unha reflexión. O tempo que eses profesionais gastan en aprender o que aprende un porteiro de discoteca, non? A manexar situacións conflictivas, é tempo que o mellor houberan preferido destinar a unha maior aprendizaxe da súa disciplina. O tempo é finito, non? Entón, claro, o tempo que un médico ten que gastar, ou debe gastar, ou se lle facilita que podia utilizar para aprender a xestionar situacións dese tipo, que non entran dentro do que se estudia na Facultade de Medicina, entendo, non? Pois podría estar destinado, ou quería, ao mellor, ele preferiría estarlo destinando a mellorar a súa formación médica pois no seu ámbito e, por lo tanto, que redondaría, por lo tanto, na mellor calidade da asistencia, o cual non quere decir que, efectivamente, é desexable que aprendan a manexar esas situacións, que, por outra parte, o ideal sería que non se tuveran que dar porque os usuarios non chegasen a eses extremos que todos decimos. Señora portavoz do Partido Popular, na próxima legislatura, como non teña maioría absoluta e Democracia Ourensana teña algunha capacidade real de influir no goberno, tranquila, que xa presentaremos enmendas a esgalla. De momento, eso de arar no mar, presentalas para que non nos las afecten, perdendo tempo, pois mire, o tempo é un recurso limitado e cando ves que vai ter pouca eficacia. Nós estamos acostumbrados a conseguir resultados. No Concello de Ourense, no que estamos gobernando, conseguimos resultados. Entonces, destinar tempo cando é tan escaso, como vostede sabe, son o único representante do meu grupo, a algo que me van a botar abaixo, porque moitas das miñas obxeccións precisamente coincidían coas do outro grupo parlamentario a que lle botaron todas as emendas abaixo. Entonces, non estou para perder o tempo. Nada máis, gracias. Gracias. Grupo Parlamentario Socialista, señora Espinosa.
Bueno, antes de referirme ás 11 emendas que presentamos a este proxecto de lei, permítame, señora amiga, que me refira a vostede, amigo, dixen, sí, porque se sonríe, que sabe perfectamente que o 40% das agresións sanitarias se producen precisamente por as listas de espera. Por eso eu insistín moito de tratar de afondar no problema. Son estadísticas, non me diga que non ca cabeza. Hai que afondar no problema para poder solucionalo. E, por suposto, non quero entrar hoxe no debate das listas de espera, pero quero decirlle que esas listas de espera xa existían moitísimo antes das folgas que temos agora na sanidade. Pero creo que o motivo de hoxe é falar do proxecto de lei e eu vou a volver ás enmendas. E das 11 que presentamos, 3 entendemos que van a ser rexeitadas, sendo a máis relevante a que xa mencionei na miña primeira intervención. As outras dúas tiñan como finalidade reforzar a representatividade e asegurar a participación e que non quedase limitada ás organizacións sindicais, que si consideramos esenciais, sino que tamén se incorporaran representantes profesionales. Con iso buscábamos abrir e consolidar canles de comunicación e colaboración cos sindicatos, cos colexios profesionales e cas asociacións de pacientes, partindo da idea de que a loita contra as agresións require diálogo, coordinación e a implicación de todos os axentes. En todo caso, estas cuestións poden quedar apuntadas para unha segunda fase de modificación da lei que como socialistas aspiramos. E dende o Grupo Socialista consideramos imprescindible que a lei recoñeza de maneira expresa a violencia psíquica como unha forma de violencia no ámbito sanitario, tal e como recolle a nosa emenda número 1. Non podemos limitar a protección das agresións a físicas, verbais ou digitais. Se queremos avanzar con seriedade cara ao obxectivo de cero agresións, é necesario ampliar o enfoque e garantir que todas as formas de violencia, tamén as de carácter psicolóxico, señan previdas, identificadas e tratadas ca mesma firmeza. Ligada directamente a esta cuestión, sitúase a emenda número 2 relativo ao acoso psicolóxico. Pola súa banda, a emenda número 3 pretende reforzar o tratamento das situacións nas que se producen infraccións leves de maneira reiterada, de forma que poidan pasar a ser consideradas como graves. Tal e como estaba redactado o borrador, poderíase dar a situación de que unha persona agresora acumulase múltiples infraccións leves sen unha resposta proporcional, mentras que a persona agredida resultaría seriamente perxudicada. E o que propoñemos nesa emenda é introducir coherencia e xusticia no réximen sancionador, evitando valeiros que podan derivar en impunidade e garantindo unha protección real e efectiva para as e os profesionales sanitarios. A emenda número 4 avanza nesa mesma dirección, procurando reforzar a protección do personal sanitario. En concreto, propoñemos que nos casos de infraccións graves ou moi graves se poda proceder a asignar provisionalmente outro profesional á persona presuntamente infractora. Trataríase dunha medida cautelar aplicable únicamente mentras se tramita o expediente sancionador correspondente. Consideramos que é unha proposta equilibrada ao reservarse para supostos de especial gravidade e non para infraccións leves, garantindo así a protección do personal sanitario sin perxuízo das garantías do procedemento. As enmendas 8 e 9 solicitamos campañas de sensibilización con carácter permanente, salvo en circunstancias concretas que xustifiquen unha menor frecuencia. Falamos de formación, de educación e concienciación, elementos claves para previr agresións e fomentar un clima de respeto e seguridade no ámbito sanitario. Na emenda número 6 propoñemos a elaboración dun informe anual que recolla o conxunto das agresións producidas no ámbito sanitario en relación co volumen de asistencias realizadas co fin de permitir un análisis detallada da súa evolución e incidencia.
Este informe sería unha ferramenta fundamental para detectar patróns de risco, avaliar a eficacia das medidas adoptadas e planificar accións de prevención e protección máis precisas. Por último, na emenda 10 propoñemos a incorporación de políticas integrais de seguridade e saúde. Remato xa. Co proxecto de lei que introduce as nosas emendas, damos un paso, aínda que insuficiente, na loita para reducir as agresións aos profesionales sanitarios. Dende o Grupo Socialista seguiremos reclamando con determinación novas reformas hasta acadar unha protección plena e efectiva para todo o personal na nosa sanidade pública que resolva a maior porcentaxe dos oríxenes destas agresións. Nada máis e moitas gracias. Gracias. Ora, saludamos aos alumnos de quinto de primaria do Centro Santa Mariña de Redondela que hoxe visitan o Parlamento. Benvidos e tamén aos vosos profesores. E ora continuamos. Correspóndelle ao Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego. Señora Prado. Grazas, presidente. Moi bo día a toda a rapazada que nos acompaña na tribuna. Eu, máis unha vez, teño que lamentar que o Partido Popular, na voz da diputada que interveu, veña aquí a mentir, non? E minte cando di que o BNG pretendeu sustituir a lei. O BNG non fixo unha emenda á totalidade, co cal manifestamos que era posible mellorar esta lei. Non fixemos unha emenda á totalidade, presentamos 31 emendas, a súa inmensa maioría non a parte proposta, senón a ir ás causas do problema. E mente o Partido Popular cando di que esas emendas estaban fora de regulamento. Eu teño que lembrarlle que os servizos xurídicos da Cámara admitironas a trámite con total normalidade, co cal pois entraban perfectamente nesta lei, non? O que non quere o Partido Popular é evidentemente entrar nas causas. Solamente quere regular despois de que se producen as sancións. Non actúa na prevención, non actúa en máis recursos, non? E logo di tamén a diputada do Partido Popular que o BNG non quixo aportar nada. Nos presentamos 31 emendas. O Partido Popular o que fixo foi ofrecernos unha aprobada, co cal evidentemente se presentamos unha emenda, aceptamos que non la acepten, e logo non propuxo transaccións. Agora resulta que ten unha nova modalidade o Partido Popular, é que un grupo como o BNG presenta 31 emendas e o Partido Popular non ofrece ningunha transacción e o que pretende é que nos autoemendemos presentándonos transaccións. É dicir, eu presento unha emenda, o Partido Popular non di, bueno, aceptaría xa, si modificas isto, non ten emendas para transaccionar e ora o que pretende é que nos fagamos outras emendas, que é o que lle chama transaccións, outras emendas distintas ás que presentamos porque resulta que non vai aceptar ningunha. Hai que ter moito rostro. Moito rostro. Isto xa é o rizo do rizo. E, polo tanto, o BNG lamenta esta oportunidade perdida. Mire, a Lei de Saúde do ano 2008, no seu preámbulo, falaba de centrar o modelo de saúde na cidadanía, de facer efectivo o principio de participación, de identificación como valores do sistema público de saúde de Galicia, a humanización da asistencia, a participación real e continua dos profesionais de cidadanía. E esta lei vai na dirección contraria.
Ni siquiera ten en conta estas cuestións. Ni siquiera menciona a cidadanía na súa parte expositiva. Digo na expositiva, que non comprometa nada. Ni siquiera aí menciona a cidadanía. Ni siquiera aí menciona a situación do sistema sanitario. Pon o foco exclusivamente no castigo, non na prevención. Responde a agresión, pero non se pregunta por que se producen as agresións. E a nos parece fundamental preguntarnos por qué. Porque se non sabemos o porqué e non actuamos no porqué, non van deixar de producirse agresións, porque a situación vai ser absolutamente o mesmo. Vai seguir sendo absolutamente a mesma. Entonces, non escoita a dor das persoas que me referín antes, como María, como Carlos, como Manuel, como Antía, nin escoita os profesionais, que piden desesperadamente máis recursos, que piden desesperadamente tempo, que piden desesperadamente non ter que facer intersustitucións, prolongacións de xornada, que significa, en vez de atender a 30 persoas, ter que atender a 50, 60 ou as que sexan. E vostedes non atenden esas cuestións, non se preguntan cal é a situación dos profesionais. Non queren oír falar de aumentar os recursos. E aí é onde iban as emendas do BNG, de complementar esta lei, de complementala, indo ás causas. E incluso a diputada do Partido Popular se atreve a decir que incluye o tema dos domicilios. Non. O BNG presentou unha emenda pedindo que se incluíra o transporte sanitario, o traballo na vía pública ou nos domicilios das persoas usuarias. E votou, non aceptou. E agora ven aquí a decir que tamén en los domicilios. Hai que ter moito rostro, moito rostro, moito rostro. E, polo tanto, o BNG vai absterse porque non estamos en contra de que se regule e de que se sancione as persoas que agreden. Dixen ao principio, tolerancia cero. Tolerancia cero cas agresións. Pero a Xunta, o Partido Popular, di tolerancia cero cas agresións, e compartímolo, pero engadimos tolerancia cero co deterioro do sistema sanitario público, tolerancia cero co deterioro da sanidade pública. Ten que ir parello, ten que ir parello. Dende logo, non podemos pedirlle á cidadanía que coida a sanidade pública se non se coida deles, protexer os profesionais sin protexer a sanidade pública, protexer a sanidade pública é protexer o ben máis preciado que temos, e non é o que está a facer o Partido Popular. E, polo tanto, o BNG non vai renunciar a seguir denunciando o que esta lei ignora. E non imos renunciar a poñer en valor as emendas que presentamos. As emendas que presentamos para aumento dos recursos para a atención primaria, para a eliminación das listas de espera, para ter todos os recursos da sanidade pública ao máximo rendimento, para incorporar equipos multidisciplinares en atención primaria, porque aí é onde se produce o 51% das agresións. Non imos renunciar a seguir dicindo que hai que ir ás causas. E as causas son un sistema sanitario deteriorado, sin recursos, onde o Partido Popular ni siquiera ten un plan de recursos humanos actualizado. Que hai 15 anos que non fai un plan de recursos humanos. O sea, que non lle preocupa planificar, que non lle preocupa actuar nas causas. E, desde logo, sin actuar nas causas non hai solución posible. Moitas gracias. Gracias. Grupo Parlamentario Popular, señor Amigo. Bos días de novo, gracias, presidente. Saúdo tamén a todos os xóvenes que hoxe nos acompañan na tribuna vendo os debates. Señora Prado, eu xa llo dixen máis veces, eu non minto, eu traslado realidades. Non, señoría, desde o inicio das negociacións literalmente o dixo, ou as aceptábamos na súa literalidade ou non había acordos, ou directas ou nada. Non me interrumpa, eu escoitei na vostede todo o que aquí dixo, faga o favor de un pouco de respeto, por favor. As ganas de chegar a acordo foron nulas e eu remítome aos feitos que o Partido Socialista de 11 emendas
chegamos a acordo en 8. Con vostedes é imposible, claro. Vostede, algunha das enmendas, como a que nomeou aquí, é que xa estaban incluídas no texto. Non se poden aceptar enmendas que xa van na lei. Mire, a diferencia é moi clara. Nós buscamos todos os acordos posibles. Os do BNG só aceptan acordos totais. Ese é o seu catecismo, é o seu lema, señorías. Mire, a política útil non lle funciona así. Eu creo que perderon unha oportunidade única e que se non votan a favor desta lei van a quedar retratados ante os profesionais sanitarios e ante a ciudadanía, porque vostedes moito encherse a boca defendendo a sanidade, ou iso é o que din vostedes, e despois actúan como actúan. Desde logo, teñen ainda uns minutos para reflexionar e poñerse do lado dos profesionais. Porque, claro, señoría, o que escuitamos durante os debates foi moi grave. Xa yo dixen na comisión, mire, nada, absolutamente nada xustifica unha agresión, nin a un sanitario, nin a ninguén. Porque o respeto, señorías, é inherente á condición humana, é un valor básico que todos merecemos, porque quen coida, quen atende, quen está ao lado das persoas nos momentos máis vulnerables, merece aínda máis respeto, máis protección e máis compromiso por parte da sociedade. Nós témolo claro, farémolo apoiando esta lei, fixémolo enriquecendo no seu articulado coas achegas incorporadas a través das diferentes enmendas. Hoxe cumplimos o noso compromiso de ofertar un marco legal de protección efectiva para que en cada día coida a nosa saúde, os e os profesionais sanitarios de Galicia e a protección a todo o personal do sistema sanitario galego. Señorías, esta lei responde ao mandato da Lei de Prevención de Riscos Laborales, evitar o risco, combatilo na súa orixe e planificar a prevención. A violencia non pode formar parte do traballo sanitario como un risco asumido. Non é inherente á profesión, non é tolerable e non é evitable. E neso estamos, en traballar xuntos. Galicia, unha vez máis, dá un paso firme, non declarativo, non simbólico, senón normativo, operativo e estruturado. Hoxe, señorías, queremos enviar unha mensaxe clara á ciudadanía. Tolerancia cero ante a violencia no ámbito sanitario. Pensen, señorías, que non estamos ante unha lei que non é de todos. É unha lei que non pertenece a ningún grupo político, pertenece aos profesionais sanitarios de Galicia, pertenece a quen cada día atende, acompaña e cuida a nosa ciudadanía. Oxalá sexamos capaces de estar unidos no esencial, porque quen cuida merece ser cuidado. Quen salva vidas non pode traballar con medo. E porque un sistema sanitario forte precisa profesionais protegidos. Espero e desexo que apoien este texto legal. Máis nada e moitas gracias. Gracias. Ten solicitado o turno conselleiro de Sanidade, señor Antonio Gómez Camaño, cando queira. Perdón, profesores ahora sí. de Redondela. Permítame comenzar esta intervención expresando o meu sincero agradecemento aos grupos parlamentarios polas súas achegas ao longo da tramitación desta lei. Quero recoñecer, en particular, o compromiso e a responsabilidade institucional que se puseron de manifesto durante a tramitación nesta Cámara dun asunto tan serio como son as agresións aos profesionais da sanidade. Porque, máis alá das diferencias ideolóxicas, o que se evidenciou ao longo deste debate foi unha vontade compartida a de avanzar na protección das persoas que cada día sosteñen co seu traballo o noso sistema sanitario. Nos últimos anos vimos como as agresións ao persoal do sistema sanitario, xa sexan físicas, verbais
ou doutra natureza, convertéronse nun problema que exixe unha resposta clara por parte das institucións públicas. Estamos a falar de profesionais que dedican a súa vida para atendernos, para acompañarnos nos momentos máis difíciles e tamén para velar pola nosa saúde. Por iso, toda agresión a un profesional da sanidade é un feito inaceptable. Como responsables públicos temos a obriga de actuar, de previr e de garantir que poidan desenvolver o seu labor con seguridade, con respecto e con dignidade. Ese é o espírito dunha norma que introduce avances relevantes para hacer fronte á violencia no ámbito sanitario, ampliando a definición do profesional do ámbito sanitario, incorporando novas formas de violencia, recoñecendo moitos outros profesionais como persoal da Administración, admisión, inspección, transporte sanitario ou calquera outra actividade relacionada coa asistencia. Galicia será a primeira comunidade autónoma en incluir sancións por agresión aos técnicos de emerxencias sanitarias e do 061, estendendo as medidas de prevención e protección a todo o sistema sanitario de Galicia e con medidas novidosas como a posibilidade de cambiar a persoa infractora de profesional sanitario ou de centro, incluso garantindo a mobilidade laboral da víctima e tamén que o profesional poida suspender a asistencia cando o paciente realice gravacións en consulta sen consentimento. Pero esta lei non se limita a sancionar, tamén reforza a prevención, a formación e a protección das vítimas, incorporando medidas de apoio, mecanismos de rexistro e tamén ferramentas que permitan coñecer mellor a dimensión do problema para poder así actuar con maior eficacia. Para isto está previsto desenvolver o que é o Plan de Prevención contra a Violencia no ámbito sanitario e tamén a creación do Rexistro Galego de Actos de Violencia Externa no ámbito sanitario. Esta lei non só é unha resposta normativa a un problema concreto, é tamén unha declaración institucional de apoio aos profesionais da sanidade e de defensa dos valores de respecto, convivencia e responsabilidade colectiva. Por todo iso, quero poñer en valor a norma que hoxe aquí se aproba. Con ela, elevamos ao máximo rango normativo, a rango de lei, a prevención e protección fronte ás agresións a todo o persoal do Sistema Galego de Saúde, sexa público ou sexa privado. E dotámonos dunha norma máis completa, máis sólida, máis útil para cumprir o obxectivo que nos une, protexer a quen nos coida. Moitas gracias pola vosa atención. Gracias. Procedemos, polo tanto, á votación. Pechen as portas, por favor, das emendas mantidas e do ditame elaborado por a Comisión Quinta, Sanidade, Política Social e Emprego sobre o proxecto de lei de modificación da Lei 8/2008 de 10 de xullo de Saúde de Galicia pola que se establecen medidas de prevención e protección integral contra a violencia no sistema de saúde de Galicia. En primeiro lugar, sométese a votación as emendas do Grupo Parlamentario Socialista, en concreto os números 5, 7 e 11. Votamos. Presente na sala 71 máis 1, afirmativamente 10, en contra 37, hai 25 abstencións, polo tanto quedan rexeitadas. Votamos agora as emendas do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, números 1 a 20 e 22 a 31. Votamos, por favor. Presente 71 máis 1, afirmativamente 26, en contra 37, hai 9 abstencións, polo tanto quedan tamén rexeitadas. E por último votamos o ditame da Comisión coas emendas que foron incorporadas no seu caso. Votamos.
Presente na sala 71 máis 1, votan afirmativamente 46, non hai votos en contra, hai 26 abstencións. Polo tanto, con esta votación queda aprobada a lei que xa antes comentei, que é o proxecto de lei de modificación da lei 8/2008 de xullo, do 10 de xullo de Saúde de Galicia, por que establece medida de prevención e protección integral contra a violencia no sistema de saúde de Galicia. Rematou a votación e pasamos ao punto segundo da orden do día, comparecencia, neste caso do Conselleiro de Educación, Ciencia, Universidade e Formación Profesional por petición propia para informar sobre a modernización do modelo de formación profesional de Galicia. Para elo ten a palabra o Conselleiro de Educación, Ciencia, Universidades e Formación Profesional, don Román Rodríguez González. Bueno, moi bo día, presidente, señorías. Hoxe imos a falar nesta Cámara da Galicia que funciona, e en concreto da formación profesional galega, que se confirma como unha das grandes oportunidades presentes e de futuro para as persoas, as empresas, os sectores produtivos e, en definitiva, para o conxunto de Galicia. Ao comezo desta legislatura marcámonos como reto impulsar e actualizar o modelo de formación profesional para adaptado aos desafíos dunha sociedade e dunha economía en constante transformación. Despois de 2 anos de traballo, estamos en condicións de presentar nesta Cámara as liñas que definirán a formación profesional do futuro, entrando xa, neste caso, no segundo cuarto do século XXI. Liñas de futuro que quedarán recollidas e marcadas no novo decreto que aprobamos fai escasos días no Consello da Xunta e que regulará e impulsará estas ensinanzas xa polo vindeiro curso. Non se trata dunha meta, senón dun punto de partida, o inicio dunha nova etapa para seguir fortalecendo e modernizando un sistema que xa é referente e que é tamén un referente da Galicia calidade do futuro que todos queremos construir. En Galicia sempre fomos un paso por diante neste ámbito e agora damos un paso máis. Impulsamos un modelo de formación profesional máis flexible, máis innovador e plenamente conectado coa realidade económica e social do noso entorno. E farémolo baixo 5 eixos clave. O primeiro, o diseño dunha oferta máis especializada que responda ás necesidades do alumnado, das empresas e do territorio. O segundo, o reforzo da conexión co tecido productivo. O terceiro, máis innovación e investigación aplicada para unha FP a vanguarda. Máis oportunidades, en cuarto lugar, cunha orientación profesional integral para loitar contra o abandono escolar e o reforzo á atención á diversidade. E quinto, un avance decidido cara a un carácter máis internacional. Sempre digo que o sistema educativo, a educación, non é un fin en si mesmo, senón é un medio cunha misión básica, que basicamente é preparar as persoas, os mozos e mozas de hoxe, para que poidan desenvolverse plenamente e contribuir no futuro a mellorar a sociedade, é dicir, darlle oportunidades de futuro aos mozos e mozas de hoxe. Moitas veces farei nesta Cámara dunha auténtica revolución silenciosa que transforma a formación profesional. Os resultados están á vista e demostran un avance claro en 3 variables absolutamente interconectadas: prestixio, confianza e utilidade. Prestixio social e recoñecemento colectivo, confianza das empresas e das familias e utilidade para as persoas, o emprego e a economía. O prestixio medra en cada liña co incremento da matrícula. Estamos, como xa saben, nun novo récord neste curso de matriculados, 71.229. É prácticamente o dobre dos alumnos que cursaban FP no curso 2008-2009. Naquele momento non chegábamos nin a 35.000, hoxe temos 71.000, prácticamente 300.
Este é un incremento xeralizado en todas as modalidades e a formación profesional deixou xa, afortunadamente deixou xa, de ser unha opción secundaria, como non era fai demasiados anos, para converterse nunha opción preferente de moitísimas persoas. Hai un cambio profundo de percepción social e se reconfirma este cambio, este prestixio coas cifras. Neste momento, aproximadamente o 40% do alumnado, 2 de cada 5 alumnos que rematan a ESO elixen en primeira opción a formación profesional. Cada vez son máis os expedientes brillantes, os estudantes con expedientes académicos brillantes que se decatan por esta opción. Ademais, en torno ao 90% dos titulados en formación profesional declaran estar satisfeitos coa formación que recibiron. Este prestixio vai da man dunha oferta formativa ampla, cada vez máis adaptada ás necesidades da sociedade e tamén do mercado. Valga como dato que este curso ofrecemos un total de 251 opcións formativas en un total de 25 familias profesionais e, por suposto, chegamos a toda a xeografía, especialmente ao espacio rural. Cada curso actualizamos, reforzamos a oferta cun plan, o plan Conecta, que nos permite aliñar a formación, a oferta formativa, coas demandas reais do mercado laboral e coas oportunidades de desenvolvemento que existen no territorio. Ano a ano fomos incorporando novas modalidades máis flexibles, máis especializadas, máis adecuadas ás características do seu entorno e os datos están aí, datos que reflicten un maior interés do alumnado. Sin ir máis lexos, no último ano a FP Dual Intensiva medrou un 14,5, os másteres de formación profesional un 24,4 e os programas de alta especialización prácticamente un 30%, un 29,8%. Este prestixio, o prestixio social da formación profesional, vai tamén acompañado da confianza das empresas e do tecido productivo. Nos últimos 5 anos, interactuamos con 21.500 empresas que ofertaron espacio para poder formarse como becarios os diferentes alumnos que cursaron a formación profesional. Aproximadamente tamén 30.000 entidades empresariais se involucraron en proxectos de formación profesional dual intensiva. Asinamos máis de 6.000 convenios con empresas para implementar e desenvolver a FP Dual Intensiva. Temos colaboración con empresas líderes a nivel de Galicia, Inditex, Resol, Navantia, compañías galegas de referencia como Prexus, Pedrumbau, Finsa, pero tamén con pequenas empresas, talleres, peluquerías, restaurantes, no conxunto dos sectores económicos, porque ao final, señorías, a FP replica absolutamente o que é o mundo laboral, o que son as demandas dos sectores productivos. Eu digo en moitas ocasións que é un mundo en miniatura. Esta mellora continua tamén permite que a formación profesional sea sinónimo de utilidade. Utilidade para o alumnado que facilita esta formación, facilita a súa inserción no mundo laboral, no mundo do emprego, facilita o acceso ao emprego, e tamén unha gran utilidade para a economía galega, para as empresas, xa que lle proporciona profesionais ben formados que aportan unha maior competitividade dentro dos procesos productivos. Hai un indicador que é moi bo, que é a inserción laboral do alumnado. Chega en Galicia prácticamente a un 86%, nos ciclos ordinarios 100% prácticamente na formación profesional dual. Esta porcentaxe de inserción contrasta coa que había no ano 9. Estamos a falar que no ano 9 non chegábamos ao 33%, dun 33% a un 86%. E tamén a FP ten un gran valor, porque contribúe a fixar talento ao territorio. Prácticamente, ou moi cerca do 100% do alumnado que cursa FP se queda a traballar en Galicia. En concreto, o 96% dos que rematan un ciclo atopan o seu primeiro emprego en Galicia. E se facemos unha comparación con España, hai que sinalar que a nosa formación profesional tamén ten bons resultados e marca unha liña de liderazgo. Galicia ten sido referente de boas prácticas para moitos territorios e para moitos
profesionais que se achegan hasta aquí para coñecer de primeira man o noso sistema. Temos 6 centros na rede estatal de excelencia, somos líderes en este ámbito, desenvolvemos proxectos de innovación no ámbito da formación profesional cun núcleo de referencia vencellado a Eduardo Barreiros de Ourense. Máis de un de cada 4 galegos entre 25 e 64 anos, fíxense o que digo, máis de un de cada 4 galegos, aproximadamente o 25% dos galegos, o 26,6% en concreto, dos galegos entre 26 e 64 anos, está titulado en formación profesional. Esta é unha cifra que non parou de medrar dende o ano 9 e que é moi superior á media de España. Estamos falando dun 26,6% da poboación galega entre 25 e 64 anos que teñen un ciclo de formación profesional. En números absolutos, Galicia é a 5ª comunidade autónoma en alumnos de formación profesional, tendo en conta o umbral demográfico de Galicia. Pero o que é moito máis importante é que en relación á poboación escolar, Galicia é a 2ª comunidade autónoma de España, despois de Cantabria, que máis alumnado de formación profesional ten matriculado en comparación co conxunto do alumnado. É dicir, somos os segundos de España en porcentaxe de alumnos de FP en comparación co conxunto da poboación escolar. É obvio que hai unha gran inserción laboral e que hai unha alta demanda de titulados nos ciclos de formación profesional. E, de feito, prácticamente o 50% das ofertas de emprego publicadas, en concreto 49,1, según o informe da DECO, solicitan un perfil de profesional formado no ámbito da formación profesional. Señorías, estes datos non son fruto da casualidade. Non son fruto da casualidade. Detrás hai moito traballo, moito esforzo e tamén, eu diría, moito orgullo compartido que a inmensa maioría do profesorado que imparten as súas aulas no ámbito da formación profesional. A formación profesional dá, sobre todo, oportunidades, ofrece oportunidades ás persoas e posibilita que inicien unha inserción prácticamente inmediata no mercado laboral. Tamén ten unha gran importancia a formación profesional desde a perspectiva social, de atender a diversidade e de prever tamén o abandono escolar, de ofertar liñas educativas para prever o abandono escolar. De feito, como saben, non fai demasiados meses, se presentou o último dato do abandono escolar de Galicia. Galicia é unha das mellores comunidades autónomas en este ámbito. Temos unha taxa de abandono do 10,4%, moi cerquiña do tope que nos fixa a Unión Europea, do obxectivo, que nos fixa a Unión Europea, que é dun 10%. Rebaixamos 0,4 puntos respecto ao ano pasado e estamos 2,4 puntos por debaixo da media de España. E se vemos a evolución dos últimos anos, abrimos o foco e vemos a evolución dos últimos anos, vemos que no ano 2009 estábamos prácticamente nun 26% de abandono escolar e a partir de aí fomos nunha senda prácticamente continuada de descenso do abandono escolar ata chegar prácticamente ao umbral que nos fixa a Unión Europea. Pero temos que seguir traballando e temos que seguir avanzando en este ámbito. Quero anunciar a posta en marcha dun novo programa que chamamos Cualifica Talento. É un programa que está orientado de xeito específico a aquelas persoas que están en situación de abandono escolar. Fundamentalmente entre os 18 e os 24 anos, persoas que non contan cunha educación secundaria e que non están traballando en este momento. Queremos que se reincorporen ao mundo formativo, queremos ofertar liñas formativas adaptadas ás súas preferencias utilizando a FP básica, ciclo de grado medio, ensinanza de adultos ou tamén, porque non dicido, formación lingüística para estranxeiros e estará, señorías, destinada fundamentalmente para o colectivo masculino. Estará fundamentalmente dedicado a aqueles homes, a aqueles mozos que están en situación de abandono escolar. E isto por qué? Por que o facemos? Porque o abandono escolar no xénero masculino, nos mozos e nos chicos, prácticamente duplica o abandono escolar das mulleres, do xénero feminino. Estamos a falar dun abandono das mulleres dun 7,2% e estamos a falar dun abandono dos homes dun 13,5%. Debemos desenvolver estas accións fundamentalmente sobre o colectivo masculino, accións específicas para reducir esta brecha e para reducir o abandono no ámbito masculino.
Calculamos, e a nosa estimación, neste primeiro ano que vamos a poñer en marcha, que podremos actuar en torno a 10.000 personas. 10.000 personas que ora nin estudan e que tampouco traballan co obxectivo de que se poidan primeiro formar e posteriormente incorporar ao mercado de traballo, dotados de competencias, de destrezas, para que adquiran unha maior cualificación e, en definitiva, poden ter unha maior empregabilidade, é dicir, oportunidades para todas as persoas. E, por suposto, para seguir avanzando nesta liña, apostamos por unha normativa avanzada e por unha normativa de vanguarda e que sexa innovadora e que abra novas portas de futuro para a formación profesional. Queremos seguir dando pasos firmes cara ao futuro e, para iso, primeiro, reforzamos, por suposto, a planificación estratégica a través da Estrategia Galega de Formación Profesional, pero tamén queremos seguir abrindo camiño con un ámbito normativo que dé resposta ás necesidades do presente e, sobre todo, tamén ás necesidades do futuro. Sempre fomos, Galicia sempre abriu camiño no ámbito da formación profesional. E permítanme ustedes que faga unha pequena retrospectiva e nos vayamos ao ano 2022. Neste ano 2022, o Ministerio aprobou, por supuesto, sen ningún tipo de diálogo e de espaldas ás comunidades autónomas, aprobou unha lei, a Lei de Formación Profesional. Esa lei, no seu inicio, pintaba ben porque prácticamente copiaba o que estábamos facendo as comunidades líderes. Por exemplo, Galicia se inspirado moitísimo dos preceptos en liñas de traballo, en programas que estábamos facendo en Galicia. Sin embargo, o seu desenvolvemento xenerou algo que poderíamos asimilar ao camarote dos hermanos Marx. Era unha lei a que se lle dou confianza, se digo prácticamente copiada, inspirada en moitos programas e proxectos que había en Galicia, pero o seu desenvolvemento a partir do ano 22 foi un auténtico caos. Rectificación constante de borradores, aprobación sin previo aviso pois de decretos e de órdenes que desenvolvían a propia lei, unha descoordinación absoluta. A verdade é que xa nos ten afeito neste caso o Ministerio de Educación, a ser un auténtico camarote dos hermanos Marx. Eu digo porque a descoordinación está chegando a puntos absolutamente asfixiantes. De feito, ainda que fago un pequeno paréntesis, estamos moitísimas comunidades autónomas moi preocupadas polo devir, polo futuro, que vai ter un programa educativo importantísimo como son os auxiliares de conversa. Hoxe mesmo, unha comunidade autónoma renunciou a ter en marcha o próximo ano por unhas multas que lle pon a comunidade autónoma, a unha comunidade autónoma en concreto, o Ministerio de Traballo, 19 millóns de euros. Lle poñen unha multa ao País Valenciano de 19 millóns de euros por desenvolver un programa tal e como manda, seguindo os criterios, neste caso, do Ministerio de Educación, pero, sin embargo, o Ministerio de Traballo entende pois que as persoas auxiliares son traballadores e multa ás comunidades autónomas, e non multa ao Estado. Fíxense vostedes, fíxense, señorías, que auténtico despropósito está neste momento gobernando no ámbito do Ministerio de Educación. Por suposto, nós non somos, nin queremos, nin desexamos ser así. E por iso apostamos por unha vía clara, unha vía de diálogo, de planificación, un proceso de verdade participativo, non só de palabra, como nos teñen acostumbrado algúns dirixentes gubernamentales, e todo o que estamos hoxe debatindo a través deste decreto foi pasado polos órganos correspondientes e tuvo a participación dos colectivos afectados. Como xa dixen, o novo decreto dá un paso adiante. O novo decreto tamén sirve para reafirmar aquelas medidas, aqueles programas que xa estaban postos en Galicia antes da aprobación da lei, por exemplo, as dobres titulacións, unha FP adaptada ás necesidades da empresa, o desenvolvemento de enseñanzas plurilingües, tamén os dobres ciclos, tamén o desenvolvemento de enseñanzas modulares, é dicir, todas aquelas cuestións que se estaban desarrollando en Galicia e que foron incorporadas polo Goberno de Estado ao seu marco legal. Posteriormente, a súa aplicación, como xa dixen, foi un auténtico desaguisado. É obvio que o goberno socialista tratou de sumarse ao prestixio da formación profesional, ao prestixio que se estaba logrando en moitas comunidades autónomas, entre elas, por suposto, en Galicia. O que se buscaba era parasitar o traballo que estaba avanzado nas comunidades autónomas e, ademais, facelo tarde,
mal, sen consenso, e se se quere ver tamén, ou se quere dicir, perdón, tamén véndose absolutamente o prumedo. No sentido que en moitas ocasións escoitamos a moitos dirixentes socialistas decir que o goberno socialista do señor Sánchez aprobaba a formación profesional. Transferiron fondos ás comunidades autónomas. Sí, o fixeron, cando eran fondos europeos. E simplemente entraban do ámbito europeo e o distribuían a quen tiñan as competencias, que eran as comunidades autónomas. Pero que pasou, que está pasando cando os fondos europeos desaparecen en este ámbito? Pois que simplemente a presencia do Ministerio desaparece. Ese é o apoio que lle dá, neste caso, o goberno socialista á formación profesional. Desaparecen, non existe compromiso e houve unha desaparición prácticamente absoluta do Ministerio, do Goberno, de apoio á formación profesional. Creo, señorías, que Galicia non pode, en este contexto, mirar para outro lado. A formación profesional tense consolidado nos últimos anos, ten unha senda de crecemento sostido, a través da estrategia galega de FP estamos mobilizando en torno a 1.500 millóns dende o ano 20, e nós temos que garantizar a estabilidade, temos que planificar, temos que dar oportunidades ao tecido productivo e temos que dar, sobre todo, oportunidades de futuro para o alumnado. Como se dixen, a Xunta estivo antes, estivo durante e vamos a seguir estando. Outros intentaron poñerse na foto aproveitando os fondos europeos e unha vez que desapareceron tamén desapareceu o pretendido ou finxido apoio que se lle daba á formación profesional. Como dicía ao inicio, 5 son os eixos vertebrais que dan coherencia ao actual decreto e que diseñan as liñas maestras da formación profesional do futuro. O primeiro é o diseño dunha oferta formativa máis especializada e flexible. O segundo, o reforzo da conexión co tecido productivo e a colaboración público-privada. Terceiro, impulso á innovación. Cuarto, orientación profesional integral e apoio a quen máis o necesita. E quinto, o avance na internacionalización da nosa formación profesional. E comenzo por o primeiro eixo que está centrado na adaptación da oferta ás necesidades das persoas, das empresas e do territorio. Temos claro que a formación non pode ir por detrás da economía nin pode estar de costas ao mercado. Debe ser áxil, debe ser flexible, debe ir en paralelo ás demandas da sociedade civil e, por suposto, dos sectores productivos. E nos últimos cursos temos dado pasos moi relevantes en esta liña. O primeiro destos pasos foi o impulso á formación de alta especialización, que en moi pouco tempo foi algo pioneiro en Galicia, prácticamente único, e que en moi pouco tempo se consolidou como unha das opcións máis demandadas en as que estamos, como xa digo, sendo pioneiros no conxunto de España. De feito, nos 2 anos que leva en vigor houve un crecemento dun 30% da matrícula en este ámbito. É unha modalidade deseñada con e para as empresas para que os titulares de formación profesional se especialicen en perfiles laborais moi concretos e de moi alta demanda. O segundo paso que comenzamos este curso foi a posta en marcha da denominada FP acelerada, que é unha nova modalidade, por certo, tamén única e pioneira en Galicia, que permite obter unha cualificación profesional nun tempo moi reducido, facilitando a incorporación inmediata ao mercado laboral sen pechar posteriormente a porta que estes alumnados completen a súa formación académica máis adiante. Tal como está diseñada, xa acabo de dicir, só existe en Galicia e estou seguro que vai a inspirar, xa está facendo, vai a inspirar a outras comunidades autónomas do conxunto de España. Como dicía, é tremendamente útil porque estas formacións de corta duración, entre 4 e 6 meses a nivel modular, o que permite é poder compatibilizar a formación co desempeño dun posto de traballo.
Este ano é a primeira vez que se oferta, tivemos xa 350 persoas que optaron por esta modalidade e estamos absolutamente seguros que no futuro se vai incrementar o número de persoas que cursen esta modalidade de formación profesional. E o decimos porque suele ser o habitual. Cando se fai unha innovación deste tipo, os primeiros anos comeza medrando pouco e de xeito sostible e posteriormente ten unha explosión. Pasou, por exemplo, que FP Dual, pasou tamén co ensino a distancia e estamos seguros que esta oferta vai a medrar no futuro dun xeito sustancial para dar oportunidades formativas en sectores estratégicos que demandan demandas formativas para cubrir as necesidades de ocupación en moitos ámbitos. Por suposto, isto non se fai de xeito improvisado, se diseña dentro de un plan, do Plan Conecta, que puñamos en marcha fai xa 2 anos e que vamos a renovar para poder seguir avanzando e afianzando a oferta que se fai da formación profesional de xeito conxunto cos axentes económicos de cada territorio e tamén coas empresas do mesmo. Outra das grandes novidades que aporta este decreto ten que ver co diseño de itinerarios, de pasarelas que conecten a formación profesional coa universidade. E aquí tamén teño que facer un enorme reproche ao Ministerio de Educación do Goberno Socialista do señor Sánchez. Fíxense ustedes que contrasentido. Existe unha pasarela que posibilita que un alumno que ten un ciclo de formación profesional parte dos seus créditos sexan recoñecidos se fai unha matrícula no ámbito universitario. Hasta aí todo perfecto e moi lóxico. Sin embargo, o camiño inverso, é dicir, de un graduado universitario, os seus créditos non son recoñecidos no ámbito da formación profesional. Absurdo. Diremos por qué? Por unha razón moi sencilla. O Ministerio foi incapaz de diseñar un camiño de dobre volta. E non será, señorías, porque non se lle dixo. Eu persoalmente tiven xa varias reunións, en concreto xa no ano 21, ca ex-ministra Alegría, onde lle solicitamos por escrito e lle plantexamos, lle puxamos encima da mesa esta problemática. Como é posible? Por suposto, boas palabras. Posteriormente, tiven a oportunidade de dicirlo a 3 ministros de universidades. Os 3 dicían, certo, conselleiro, isto é un absurdo. Estábamos todos de acordo. A seguinte pregunta, que se fixo? A resposta é nada. Dende o ano 2001 ata hoxe, o Ministerio foi incapaz de facer o seu traballo, que era diseñar unha pasarela que posibilitase que un alumno cun grado universitario poida matricularse en formación profesional e teña unha convalidación dos estudios feitos na universidade. Absurdo, porque ao revés se pode facer. E isto afecta a prácticamente o 15% do alumno de formación profesional que provén da universidade. Ese, señoría, é outra vez máis o compromiso coa educación, co futuro, cos xóvenes que ten o goberno socialista do señor Sánchez. O segundo eixo é a conexión coas empresas. Fundamental para ter unha alta inserción laboral e para estar á vanguarda desde a perspectiva formativa para poder formar persoas que se poidan insertar nos sectores productivos e aportar competitividade aos mesmos. Hai que dicir unha cuestión que creo que é moi importante. Aproximadamente, según o informe do Ariza, o 70% dos xóvenes, o 71% do alumnado escolle a formación profesional por a conexión que ten co emprego. E realmente o avance na dualización, a maior presencia do alumno na empresa foi un dos grandes acertos do sistema. Eu me lembro, nesta propia Cámara, escoitar a portavoz do Partido Socialista e fundamentalmente, eu diría máis fundamentalmente, do Bloque Nacionalista Galego, posicionándose absolutamente en contra da formación profesional dual. Lle sonaba a empresa, lle sonaba ao mundo laboral, lle sonaba al maligno, non? Había unha especie de urticaria
casi comunista, non? Citar Almarigno e aqueles alumnos que facían FP dual ou a aposta por FP dual era algo absolutamente cuestionable e criticable. A verdade é que a mí non me deixou de sorprender, porque todos sabíamos que era unha forma formativa, unha modalidade formativa tremendamente útil para o alumnado e tremendamente útil para as empresas, por consiguiente para a creación de emprego e por consiguiente para a creación de riqueza para Galicia. Pero a verdade é que no primeiro momento houve un posicionamento contrario, pois afortunadamente a formación profesional dual medrou, segueu consolidándose e houve un vencellamento, é unha serie de pasos consecutivos entre o mundo educativo e o mundo laboral e o mundo dos sectores productivos que posibilitou estar nas cifras que hoxe estamos falando e posibilita que haya pois unha moi boa colaboración público-privada en este ámbito. E a verdade é que esta colaboración público-privada é unha das grandes claves do éxito da formación profesional en Galicia e debemos seguir apostando por ela e por eso tamén en este decreto unha das medidas máis relevantes é a incorporación de 3 novas figuras docentes que permitirán achegar a experiencia profesional das empresas directamente ás aulas. Diseñamos 3 perfiles docentes. O primeiro é o que denominamos o profesor asociado experto do sector productivo. De que falamos? Falamos de profesionais de recoñecido prestixio que poderán participar na docencia, especialmente na docencia máis de maior rango, é dicir, nos másteres de FP e tamén nos programas de alta especialización. É unha fórmula que, señorías, leva anos xa funcionando no ámbito universitario. Sería homologar ao ámbito da formación profesional a figura tradicional do profesor asociado no ámbito universitario. Para que? Para achegar a experiencia, o coñecemento, o bo facer de moitas persoas profesionais en empresas achegado ao sistema educativo e poder desenvolver unha maior conexión coa realidade productiva e tamén proxectos de investigación e innovación aplicada. Tamén hai outros 2 perfiles. As persoas expertas do sector productivo que teñen un coñecemento técnico moi especializado que a veces é moi difícil de topar no propio sistema educativo porque é moi innovador, porque é moi novedoso e é necesario formar no máis vanguardista o alumnado e para iso podemos incorporar ou vamos a poder incorporar persoas expertas do sector productivo con coñecementos moi especializados. E tamén unha terceira figura é a figura da persoa experta senior que procedente tamén da empresa permitirá que profesionais en activo con uns anos, con unha ampla experiencia poidan colaborar coa formación profesional. Por suposto, isto ten que servir para reforzar a conexión entre a empresa e os centros educativos e os institutos e o profesorado e tamén temos que fomentar e potenciar, e tamén o decreto o contempla, pois a actualización permanente dos currículums e do propio profesorado. E o facemos, obviamente, a través de medidas formativas, como poden ser estadías nas empresas, que un profesor de formación profesional poida ter unha estadía de estudios nunha empresa e tamén pola maior capacitación que posibilita unha maior especialización do profesorado e, por conseguinte, unha maior capacidade de formar os alumnos nos aspectos máis innovadores e novedosos. Como xa digo, apostamos por a colaboración público-privada e hai tamén un dato que creo que é tremendamente relevante, que quizás sexa un indicador máis, quizás non, é un indicador máis de que estamos indo na boa dirección. É que os perfis dos máis mozos, é dicir, aquelas persoas entre 16 e 24 anos, digamos un perfil no cual a persona ten que pensar que quere ser, por así dicirlo, de maior, cal é a súa vía de futuro, un porcentaxe en torno ao 80% según o informe do Ariza, considera que a formación profesional responde mellor ás necesidades reais do mundo laboral e por eso se matriculan en eso. E é moi importante para lograr esta conexión que haya unha flexibilización constante dos currículos. É dicir, que podamos adaptar dun xeito áxil e rápido as ensinanzas ás necesidades do mercado laboral. Tamén é moi importante que se establezcan, e así o fai o decreto, a posibilidade de que determinados módulos profesionais poidan impartirse nas propias instalacións das empresas en entornos productivos reais e que, ademais, regulemos, e a isto fai o decreto, se regule cunha gran precisión a formación nas empresas. O terceiro eixo é o impulso á innovación e á investigación aplicada.
Actualmente, tamén é un dato moi importante, 8 de cada 10 alumnos galegos consideran que a formación que reciben no ámbito da formación profesional no tocante ás novas tecnoloxías está en liña, está acorde coas necesidades do mercado laboral e dos sectores productivos. E, ademais, estamos falando dun 75%, cree que esta formación é moi útil para topar traballo e desenvolverse nos sectores máis dinámicos da economía actual. Galicia, que é unha das comunidades autónomas dentro do conxunto de España, onde máis medra o emprego en I máis D máis I, ten a necesidade de ter profesionais altamente cualificados e por iso debemos acompasar este crecemento dentro da formación. Isto lle vai corresponder, e está correspondendo xa ao centro do Aldo Barreiros, que vai ser, xa o é, pero vai ser aínda máis e se reforza neste decreto, pois o motor que impulse a innovación e a tecnoloxía aplicada no ámbito da formación profesional. E isto se vai facer a través dun plan, do Plan Innova FP, un plan que xa tivo unha primeira fase que posibilitou ter uns moi bons resultados. Por exemplo, Galicia conta con máis de 100 espazos de tecnoloxía aplicada, 115 espazo de tecnoloxía aplicada, onde o alumnado traballa coa tecnoloxía real de última xeración en prácticamente todas as familias da formación profesional. Temos 34 viveiros de empresa, no ano 9 eran 6, e están en marcha 650 proxectos de innovación en colaboración coas empresas. Os resultados están aí, temos que seguir avanzando. Temos programas como Innovatech, onde o mundo empresarial danza retos ao mundo educativo e son os estudiantes, os profesores e tamén profesionais das empresas que dan resposta a esos retos. Se están xa diseñando e creando varias empresas ao amparo do programa Innovatech e incluso xa temos unha patente registrada, é a primeira patente de España no ámbito da formación profesional. Creo que é moi importante que deamos ese salto, que é un salto cualitativo no ámbito da formación profesional. E para dar amparo a isto vamos a pôr en marcha pois un decreto para amparar a propiedade intelectual do alumnado e dos centros de formación profesional que, Dios mediante, este ano, pois, ao longo deste ano, pois, será aprobado. A verdade é que queremos tamén ir máis alá. Temos un compromiso de legislatura de crear a primeira rede galega de centro de innovación avanzada, co que vai a posibilitar e o que vai a fomentar basicamente a transferencia real do coñecemento adquirido nos centros de formación profesional cara aos sectores productivos. Vamos tamén a avanzar na promoción de novos espazos de tecnoloxía avanzada, que serán promotores para os polos tecnolóxicos e tamén polos de aprendizaxe. A maiores temos un proxecto no cual temos moitas esperanzas, é o proxecto Xeniagal, un proxecto que estamos presentando ao amparo da denominada compra pública innovadora, que está neste momento pendente de resolución, e que é unha iniciativa estratégica auténticamente innovadora e que vai a actuar sobre o traballo en práctica do alumnado, a creación dun sistema intelixente de orientación ou tamén a xeración automática de experiencias reais para o alumnado. Como xa dixen, este proxecto está pendiente de resolución dentro do ámbito da compra pública innovadora. En cuarto lugar, falamos de orientación integral ao alumnado. Obviamente, oriental significa proporcionar ao alumnado a información necesaria para que este poida tomar as súas decisións con maior coñecemento de causa, tanto no ámbito puramente educativo como tamén no ámbito laboral. Con isto, que pretendemos basicamente é reducir o abandono escolar, dar oportunidades e formar profesionais de futuro. Nesta liña é fundamental e básica, valga a redundancia, a formación profesional básica. Este curso incrementamos a oferta de ciclos de básica. Con ele o que facemos é dar a máis alumnado máis oportunidades de continuar dentro do sistema educativo e posteriormente ou ben avanzar cada niveis formativos superiores ou ben insertarse no mercado laboral xa cunha cualificación profesional adquirida. Neste senso e tamén en base ao novo decreto, plantexamos o diseño dun itinerario integrado de FP que lle permita aos alumnos de formación profesional básica continuar de forma directa os ciclos formativos medios sin ter que realizar unha nova solicitude. Tamén puxemos en marcha a denominada formación profesional básica para adultos, con proxectos piloto, os temos en mantemento de vehículos ou en servicios administrativos, por certo, cun crecemento moi potente nos últimos anos. Temos tamén un plan
que temos presentado no seu momento, que é o Plan FPGAR 360. Que vamos a facer con este plan? Que estamos facendo con este plan? Por suposto, vamos a reforzar todo o que ten que ver ca orientación ao alumnado, utilizando ferramentas incluso de orientación profesional, o OPI Orienta, que permite unha orientación moi personalizada ao alumnado. Xa falamos antes do lanzamento nun programa que o Cualifica Talento. E, por suposto, tamén estamos reforzando as acreditacións profesionais para as persoas xa traballadoras. Fai moi pouco facíamos un informe ao Consello da Xunta onde dicíamos que nos últimos anos habíamos acreditado a 26.118 persoas, das cuales aproximadamente o 50% pois nos últimos 5 anos. E hai unha liña de traballo da cual me sinto especialmente orgulloso, que é a posta en marcha, o facemos este curso, da formación profesional básica adaptada. Unha formación profesional básica adaptada a aqueles alumnos con necesidades educativas especiales que buscamos con ele pois realmente darlle oportunidades formativas, laborales e de futuro. Estamos, sen dúbida alguna, con esta formación profesional básica adaptada, dando oportunidades a quen máis o necesita. Queremos favorecer a inclusión e reforzar a atención á diversidade cun acompañamento personalizado a aqueles alumnos con necesidades educativas especiales e o estamos facendo da mão dunhos inmellorables socios, que son as entidades de educación especial e de atención á diversidade. Fai tamén moi poucos días asinamos un novo convenio con elas para poder potenciar e profundizar a formación profesional básica adaptada a necesidades especiales. O quinto eixo é facer a nosa formación profesional máis internacional. Tamén actuamos dentro do novo decreto. É obvio, estamos nun mundo cada vez máis global, e tamén a formación debe ter unha dimensión cada vez máis internacional para que os galegos de hoxe poidan competir no futuro en calquera parte do mundo. Falamos de plurilingüismo, falamos de participación en proxectos europeos ou falamos do desenvolvemento de titulacións internacionais que se regulan en este decreto. En incorporación de linguas estranxeiras temos avanzado moito nos últimos anos. De feito, non é casualidade que o alumnado galego sexa líder no conxunto de España, líder estatal en competencias en lingua inglesa. Por certo, Castilla-La Mancha é a peor. Galicia é mellor, Castilla-La Mancha, onde gobernou prácticamente toda a historia democrática o Partido Socialista, é a peor. No caso da formación profesional, temos 108 ciclos formativos plurilingües. Hai xa 2 cursos, imparte un módulo de inglés profesional en habilidades comunicativas e lingua estranxeira. Temos tamén metodoloxías innovadoras, como a metodoloxía Betimen, que facilita que o profesorado poida interactuar con recursos educativos específicos en lingua inglesa. E agora vamos a dar un novo paso que vai consistir na introdución e no diseño de currículos de carácter internacional, de tal xeito que combinando o currículum de 2 países poida ter unha titulación dobre, por suposto, en España e por consiguiente en Europa e tamén no país co cual teñamos un acordo. Creo que é un paso moi importante que vai posibilitar simultanear titulacións de 2 países e vamos a crear títulos internacionais mediante o diseño conxunto con outros países e, por suposto, a asinatura de convenios para poder facelo. Estamos xa traballando para poñer en marcha nesta legislatura o primeiro como experiencia piloto e pensamos que é unha gran oportunidade fundamentalmente para os mozos e mozas descendentes de galegos que están en Latinoamérica e vamos dar a oportunidade de ter unha titulación dobre que poida ser recoñecida no seu país, Argentina, Venezuela, non desexa, e tamén en España. E remato xa. A formación profesional, como veño dicindo, é hoxe sinónimo de prestixio, de confianza e de utilidade. O prestixio social, xo dixemos, a confianza das empresas, da sociedade é fundamental e, por suposto, a utilidade. É moi útil para o alumnado que se forma, é moi útil para o alumnado que formándose pode empregarse e é moi útil para as empresas, para os sectores productivos que pode captar profesionais ben formados, ben cualificados e aportar, por conseguinte, competitividade ás súas empresas e poder seguirse dando emprego e se dando riqueza. Pero é tamén, ademais de todo isto, unha ferramenta de oportunidades para que quen queira estudiar en este ámbito poida incorporarse con rapidez ao mundo laboral. Oportunidades tamén
para quen precisa unha segunda vía, unha segunda oportunidade, e a ten no ámbito da formación profesional. Hai moitísimas persoas que buscan na formación profesional unha segunda oportunidade vital. A buscan e a topan. E tamén oportunidades para que Galicia siga medrando con talento propio, innovando e competindo nun contexto global cada vez máis exixente. E, sobre todo, tamén oportunidades para aquelas persoas que máis o precisan, co obxectivo real, co obxectivo firme de favorecer unha inclusión real na sociedade. Por suposto, as liñas que presentamos hoxe non son un punto final, ni moito menos. Son o inicio dunha nova etapa para consolidar un sistema de formación profesional moderno, flexible e conectado con a nosa realidade social e económica. É un sinónimo, sen dúbida algunha, da Galicia calidade que todos desexamos, é un modelo que xa é un referente non só en España, senón tamén a nivel internacional. Neste proxecto, dende logo, seguimos contando e así queremos facelo con todos. Queremos e quero aproveitar este momento para dar un agradecemento público ao profesorado, ao inxente traballo, ao importantísimo traballo que fai o profesorado no ámbito da formación profesional, porque entre todos, entre os centros, as familias, o alumnado, as empresas, tamén a administración, estamos convertindo a formación profesional nun verdadeiro motor de progreso e de cohesión social para o conxunto do territorio e para o conxunto de Galicia. Moitas gracias. Moitas gracias. Rolda dos distintos grupos parlamentarios, o representante do Grupo Parlamentario Mixto non se encontra no hemiciclo, por conseguinte pasamos ao Grupo Parlamentario Socialista. Señor Bouz. Bo día, señor conselleiro. E do elefante na habitación, que? Nada dixo. Veu falar aquí vostede de modernización, pero poderíamos comezar tendo que falar da modernización que lle fai falla á Consellería, no seu plano global. E despois dos nomeamentos que vostede asinou no DOGA, non ven hoxe a dicir ningunha soa referencia, ningún só segundo para poder falarnos desa modernización que está defendendo a Xunta de Galicia nos postos importantes e claves dentro do seu departamento na súa totalidade. La última vez que hubo generales en Julio sabió bien la cosa. Aquí temos o exemplo do Partido Popular defendendo e ensalzando o franquismo, a dictadura franquista. Esta é a realidade. Esta é a realidade, sí, a realidade. Dios, e non sei se Dios ou non, pero esta é a realidade, señorías do PP. Pero que non acaba aquí, a realidade, señor conselleiro. Vemos como continúa: la mujer es capaz de sangrar sin cortarse, es capaz de dar a luz sin corriente y algunos dicen que es capaz de tocar las narices sin siquiera acercarse, por causa de las dificultades fisiolóxicas que teñen con respecto ao home. Franquismo, machismo, e non chegaba só con isto, senón que tamén atopamos o recoñecemento da Xunta de Galicia a ese machismo nauseabundo que podemos escoitar nestas declaracións. Ese é o recoñecemento da Xunta de Galicia. Sí, señorías do PP, mal que lles pese, esa é a diferencia. Uns apartamos os machistas e outros os nomean nos postos de responsabilidade. Esa é a diferencia de vostedes e nós. Esa é a diferencia. Por iso nomean ao señor Freire no posto de director territorial de Educación. Ese é o exemplo que vostedes queren seguir. Por suposto que sí, pero non chegaba con iso, e que o Consello de Contas tamén está facendo unha inspección respecto a iso, e voume referir ás propias declaracións non miñas. Llaman la atención algunos conceptos respecto a las facturas de copas e chupitos del PP de Noia. O presidente da Xunta de Galicia fixo estas declaracións. E a continuación, despois de todo isto, deste elenco de machistadas, de ensalzamento do franquismo,
o que vimos é que a declaración do presidente da Xunta e do señor conselleiro que hoxe comparece para falarnos da modernización debe ser moderno e de Galicia calidade este tipo de prácticas, señor conselleiro. Iso é Galicia calidade. Este é o exemplo que quere a Consellería de Educación implementar. Esa é a Galicia calidade que vostede ven aquí a defender. Esa é a modernización da Consellería de Educación. Ou ao mellor, como xa se dixo aquí por outros cargos do Partido Popular, é que estas eran outras etapas do señor Freire. E que era aperturista tamén do franquismo, despois de dicir isto, hai escasos meses, hai escasos anos. Esa é a realidade, señor conselleiro. E, polo tanto, esta cuestión que vostede defendeu dicindo que non se prexuzgue, e que non prexuzgamos, señor conselleiro, falamos de feitos, falamos de palabras, non estamos prexulgando, estamos lendo, interpretando o que dixo o señor Freire. Este é o exemplo que queremos para os nenos e as nenas na FP e na educación, no modelo que ten que seguir o Partido Popular aquí en Galicia. Ese é o modelo que vostedes queren seguir e que polas súas compañías vos coñecerán. Esa é a realidade. Pero aparte é que a continuación, iso foi o que nos pediu o conselleiro, pero tamén nos pediu o señor presidente da Xunta de Galicia que, evidentemente, un veterinario de profesión nomeamos nun posto de educación a quen pensamos que hará bien su trabajo. A que vos estades referindo? A que se están referindo vostedes, señor conselleiro, cando din isto? Porque a trayectoria de xestión recoñecida nun posto de educación, unha persoa que é veterinaria, un posto perfectamente respetable, só faltaba, pero vai a ocupar un cargo e unha responsabilidade de educación, entón, esa experiencia que vostedes falan, que nunca tivo un cargo, nunca fixo nada en materia educativa, non sei se que xestionaba o currículo escolar dos carneiros ou lle daba clase ás vacas, e que vostedes, aínda por riba, intentan pervertir os argumentos para chegar hoxe aquí sin cesar a un machista, a un franquista e a unha persoa investigada. E iso é intolerable. É o primeiro que lle teño que decir nesta comparecencia, señor conselleiro. Nos, si, reiteramos e pedimos e exiximos o cese inmediato desta persoa nun posto de vital importancia para o noso alumnado. E, ademais, é que xa non é porque o pidamos nós, señor conselleiro, é que os decretos que vostede asina, sí, os decretos que vostede asina e que se publican no boletín oficial, di decreto 245/2009 polo que se regulan as delegacións territoriais da Xunta de Galicia. Tanto que lle gusta a vostede facer referencia ao 2009, vexamos, referiuse varias veces para facer a comparativa no 2009. Non había ningún delegado territorial nin machista nin franquista no ano 2009 cando marchou o bipartito. Esa é a diferencia entre vostedes e nós. Outra vez, outra diferencia. Pero a maiores, o artigo 11 dese decreto aprobado por vos, tedes, o que dixo foi o nomeamento e a separación dos directores ou directoras territoriais efectuarase libremente pola persoa titular da consellería respectiva atendendo a criterios de competencia profesional ou experiencia entre as persoas que reúnan os requisitos e o caso que consideren adecuados para o desenvolvemento da súa función. Vostede considera que despois do que acabamos de escoitar esta persoa cumple justamente estas funcións? Que vai a ter que desenvolver e defender o Código Ético da Xunta de Galicia. O Código Ético da Xunta de Galicia vai a ter que defendelo esta persoa. E tamén o Plan de Actuación para a Igualdade de Centros Educativos. Esta persoa que pensa iso das mulleres é a que vostede puxo ao mando un delegado territorial para implementar estes dous plans, este código ético que teñen que asinar todas as persoas que forman parte da estrutura da Xunta de Galicia e di o seu propio código ético, señor conselleiro. En efecto, e como principal distintivo, o exercicio de actividade político-administrativa na súa dimensión reguladora, decisión de xestión, non só require o cumprimento estricto da legalidade, senón que precisa, ademais, dunha demostración diaria de ética, exemplaridade e honorabilidade no desempeño da altísima responsabilidade que supón xestionar o que son o patrimonio dos galegos e galegas. Iso o din vostedes, señor conselleiro. Polo tanto, o que lle pido e o que lle exixo é que cumpla o código ético e, polo tanto, cese de inmediato a esta persoa que vostedes nomearon e que é máis propio de ser protagonista de machos alfa ou de torrente que realmente de ser delegado territorial da Xunta de Galicia en materia de educación. Porque vostede falaba do camarote dos hermanos Marx. Non sei se se refire de Marx, de nós temos uns principios, pero se non lles gusta temos outros e dá igual o que opine esta señor para poder defender os dereitos das mulleres e a igualdade. Esa é a realidade. Ou, ao mellor, estaría máis propio atopar este señor dentro dos cavernícolas de Sagunto que non queren incorporar as mulleres dentro das cofradías. Pois este tipo de prácticas, este tipo de exemplos son os que temos que rexeitar. E vostede vou aquí a decir e a falar justamente da modernización da FP. Ben,
Vamos a falar da modernización da FP e de Galicia Calidade. Vostede esqueceu algúns datos, porque evidentemente non lle convén poder dicilos, pero mire, vostede falou de abandono escolar. Estou sorprendido, señor conselleiro, que poda vir aquí a sacar peito de abandono escolar. Vostedes levan, dende que levan gobernando, orzamentando unha partida e retirando sistemáticamente e de maneira automática o 50% dos fondos. Todos os anos, señor conselleiro, todos os anos, o 50% dos fondos no programa exactamente 423B de abandono escolar. Retiraron o 50% dos fondos, todos os anos. E que nos ten que vostede aquí a vir a decir respecto a iso? Non lo vai a explicar. Pero xa non só é porque o digo eu, é que o Consello de Contas, no seu propio informe, determinou entre varios cursos, non só un curso, porque a propia réplica xa me a coñezo, que non é que iso é durante o curso escolar que son 2 anos, pero que fala de varios anos, que deixaron vostedes 42,4 millóns sen executar. Efectivamente, do orzamentado, porque se vostedes presentan un orzamento é para cumplilo, e non pode ser que leven máis de 10 anos baixando o 50% a partida de maneira sistemática de prevención do abandono escolar. Iso non é permisible. E, ademais, vostede pon aquí en valor a formación profesional. Claro que sí. O traballo do profesorado, nós tamén nos sumamos a darlles os parabéns e todo ese traballo. E que gracias a ese traballo que fan o profesorado é polo que a formación profesional en Galicia vai ben. Porque, ademais, vostede fala permanentemente para criticar o Estado, como a sempre, pero vostede non ten competencias, non ten fondos propios. Nos pode dicir cal é a execución dos fondos? Porque porcentaxes, cifras, números, como a sempre, veu aquí a dar moitísimas, pero por que non nos falou dos 65 millóns investidos polo Estado? Ou polos 18,8 destinados á modernización? Para iso non poñemos en valor o que fai o Estado. Pero o que sí temos que vir aquí a falar é de que se está desnaturalizando a función docente no modelo actual que vostedes están implementando. Que se pode facer unha cuestión moitísimo mellor. Por que? Porque o profesorado a día de hoxe está pendente de outras cuestións que son alleas ás funcións pedagóxicas, como, por exemplo, a prospección de empresas, a negociación de convenios, xestións administrativas, burocracias, é dicir, burocracia, máis burocracia, lle impuxeron vostedes aos docentes. Iso é o que non pode ser, señor conselleiro. Non pode ser a costa do traballo dos profesores e profesoras da FP. E, aparte, vostede falou aquí de inclusión. Pero de verdade que pode vir aquí a sacar peito da inclusión na FP? Xa en xeral non poden falar moito de inclusión, porque están moi ben as cifras, os números, pero de verdade que na FP se pode garantir a inclusión na FP básica? De verdade vostede pode vir aquí a defender que existe unha inclusión real e efectiva para o alumnado con necesidades educativas na formación profesional? Sabe vostede que non. Diga aquí diante desta Cámara cal é o investimento que vostede destina. Pero en xeral, non só ao que ten que ver coa innovación educativa e especificamente con esta materia, senón a cada un dos plans que vostede veu aquí a referirnos. Hai ningún tipo de consignación orzamentaria para poder referirnos a eles. Queremos ir ao orzamento, imos ao orzamento, pero non os atopamos, porque non aparecen detallados de maneira específica cales son os puntos nos que se queren facer eses investimentos. E, polo tanto, dentro de todo iso, nos, esta valoración que vostede fixo aquí, pois non a compartimos. Evidentemente, dentro do debate parlamentario, consideramos que se ten que garantir unha FP accesible a todos e todos e gratuita. E cando nos referimos a gratuita, é que ten que ser permitir a todos e cada unha das persoas a acceder. E non me refiro a que haxa unhas tasas inasumibles, non, me refiro a que a accesibilidade implica que as persoas teñen que poder chegar aos centros formativos, porque ten que haber un transporte escolar de calidade, ten que haber un material escolar accesible para esas persoas e que poidan acceder a todo iso. Por lo tanto, dentro deste panorama que nos atopamos, vostede puxo aquí os eixos dun decreto que xa está e que nos veu a desenvolver, pero o importante, señor conselleiro, como sempre, o importante tamén é o investimento e os cartos que destina a Xunta de Galicia. Ten que rematar, Remato, para unha cuestión tan importante como a formación profesional e non soamente vir aquí a repetir Galicia Calidade 3 veces, senón a achegar máis fondos educativos para a formación profesional. Iso é o que nos lle demandamos na modernización da FP dual. Gracias. Moitas gracias. Quenda do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, señora Fernández. Antes de que comence, damoslle a benvida e saudamos aos alumnos e alumnas do ciclo formativo IES Xoán Carballeira de Boeu. Benvidos e benvidas ao Parlamento.
Grazas, presidenta. Benvido o alumnado de Bueu. Outra vaca vai no millo, señor conselleiro. De novo nomean unha persoa cun perfil político moi botado a monte nas segundas filas da súa consellería. Aínda que dende o BNG solicitamos a súa comparecencia no día de hoxe para que tamén dera explicación sobre este despropósito do goberno do que vostede forma parte, pois queda claro que a cobardía política do Partido Popular ao fronte da Xunta de Galiza non ten límites. Tiran a pedra e esconden a man. Pero todo o país coñece a estas alturas a última argallada dunha Consellería de Educación que camiña cara a un ensino controlado ideolóxicamente. Os que dan instruccións aos centros educativos para unha neutralidade ideolóxica, pois resulta que son os que forzan unha deriva cara a ultradereita, lonxe do pensamento crítico, da empatía, da igualdade e da inclusión, valores que deberán ser os que se fomenten nas aulas. Para vostedes, canto peor, mellor. Moi ben. Hai apenas uns días que vostede, señor conselleiro, acaba de nomear director territorial de Educación na Coruña a Santiago Freira Beijón, o que era alcalde de Noia e Lousame. Unha persoa que nada ten que ver coa educación ni de lonxe, nin de profesión, ni pola súa experiencia. O único mérito que ostenta para o Partido Popular é que é unha persoa capaz de insultar sin problema, con ideario franquista e ultra, e de apropiarse de fondos públicos para o seu disfrute tamén dos seus compañeiros do Partido Popular, por suposto. Porque o currículum vitae do señor Freire non ten desperdizo. No ano 2017, sendo alcalde de Noia, pois na intervención que fixo nun acto do 8M, xa se comentaron aquí as frases machistas que soltou por aquela boca. Nas eleccións xerais de xullo de 2023, pois aínda para animar os seus compañeiros de partido, pois a fotos a miraron a última vez que hubo generales en julio, salió bien la cosa. Moi ben. E hai apenas uns meses, en outubro do ano pasado, pois saíron á luz os documentos de facturas coas que xustificaba esa subvención que lle daba o Concello ao Grupo Municipal do Partido Popular entre 2019 e 2024, que eran adicadas a copas, papatorias e cuchipandas. Podo ler uns exemplos, así moi rápido, que non teño moito tempo. No 2020, nun Burger, reunión de traballo con afiliados, simpatizantes e membros da xestora, 528 euros. Nun bar, servicio de catering en reunións con asociados e simpatizantes, 898,75. Nunha taberna, reunión de traballo, 682 euros. No 2021, reunións de traballo tamén, taberna, 1.210 euros. Nun restaurante, hotel e asador, 860 euros. Restaurante Arrocería, no 22, 1.815 euros. Taberna, 890 euros. No 2023, hotel, restaurante, asador, 999,99, picoteo de Nadal. Bueno, moitos tickets con distintas bebidas alcohólicas, martinis, Estrella Galiza e demais. Pincho de Nadal, 1.870 euros e unha cervecería tamén 700 euros. Vale, pois está claro que incluso o presidente Rueda, como xa se dixo, non sabía como desculpar públicamente a esta persona. Así pois, con este currículum, que criterios usou o seu goberno do Partido Popular para escoller a esta persoa como responsable da Consellería de Educación na provincia de Coruña? Unha profesión de veterinario, dende logo, non foi. Pola súa experiencia política como xestor, dende logo, tampouco foi. Trampulleiro bastante, porque o que facía era pagar facturas, como miramos, para ir de viaxe, para ir a bares, restaurantes e caterings para os seus amiguetes. Eso sí, retrasaba os pagos dos alugueiros da súa sede en Noia. Este é o señor Freire. En que mans imos a ter a educación, señor Rodríguez? Pode o Goberno da Xunta confiar a xestión e o control dos orzamentos da Consellería a un político que dilapidou durante anos en viaxar, comer e tomar chupitos cos cartos de todas e todos nós? Mire, señor Rodríguez, nun sector tan sensible como é o da educación, como imos permitir que esta persoa represente a comunidade educativa e dirixa a xestión dos centros escolares? O Partido Popular, en canto ao control ideolóxico, teno claro, está a meter o raposo dentro do galiñeiro. As AMPAs de todo o país
Xa levantaron a voz o primeiro día de coñecer o nomeamento, cun posicionamento claro en contra do señor Freire, de que o señor Freire poda ocupar o cargo de director territorial. Por iso, hoxe, dende o BNG, reclamamos o seu cese de inmediato, porque unha persoa con semellante mochila ao lombo non pode estar exercendo da máxima autoridade provincial de educación. Unha persoa que o único mérito que ostenta é a de ser político non pode ocupar un cargo que precisa ter unha visión ampla sobre a educación pública, a situación na que se atopa e os problemas que ten e que hai que solventar. Así que unha persoa sen empatía cara á cidadanía, sen valores de igualdade, de inclusión, con sesgos, incluso fascistas, non pode estar legitimado para traballar a prol dunha educación pública, inclusiva, igualitaria e respetuosa cos valores democráticos. Polo tanto, debe ser cesado de xeito urxente e insto, señor conselleiro, a que na súa réplica nos dé as explicacións correspondentes a esta noticia escandalosa que publicaron hai uns días. E mire, señor Rodríguez, na Radiotelevisión Galega ningún titular sobre este tema, pero eso sí, o que vostedes utilizan como TelePP sí que vai a sacar estes días esa noticia desa publicidade e propaganda que acaba vostede de facer. Eso sí, unha propaganda e unha intervención que solamente servirá para tratar de ocultar a desfeita na que vostede ten sumida a educación pública galega, sin buscar solucións reais aos verdadeiros problemas que ten a comunidade educativa. Bueno, porque os seus papéis realmente que truxo hoxe o aguantan todo, Neste pleno, señor conselleiro, ven aquí a usar este Parlamento como eso, como a TelePP, como ese altofalante que despois lle sirve a vostedes para ocultar a falta de efectivos, a mellora das súas instalacións educativas que están penosas e dunha atención como é debido a todo o alumnado, sobre todo a ese máis vulnerable, cando a vostedes se lle enchía a boca a hora de hablar de inclusión. E as hemerotecas, empeñanse en sacar á luz todos estes anuncios e titulares que vostede leva anos e anos coa mesma retaíla, sin que eses anuncios que vostede fomenta sexan en realidade efectivos. En primeiro lugar, lle podo ler un. Román Rodríguez avanza que Galicia dará este curso un novo salto á FP con máis profesorado e unha aposta pola modernización e a innovación. Vai ser o primeiro curso da aplicación da Estrategia de FP en Galicia 2030. A nova aula dispón de recursos didácticos virtuais e software de simulación para traballar nas principais áreas tecnolóxicas da digitalización da industria. Isto apareceu na páxina da Xunta de Galicia o 30 de agosto de 2022. 2 anos xusto despois, a mesma data, Galicia inicia este curso a maior modernización do sistema educativo galego dos últimos 30 anos. O obxectivo é mellorar a atención ao alumnado, as condicións do profesorado, casi me dá risa mentras leo isto, e o funcionamento dos centros e adiantarse aos retos da sociedade cunha visión integral. Unha estrategia que responde a novos retos, adecuando a oferta da FP ás necesidades do tecido productivo, o novo plan da FPGAL 360 que buscará reducir o abandono escolar. Ben, unha propaganda, o seu plan, que lonxe de axudar o alumnado a acabar unha mellor formación, agochaba as verdadeiras intencións do Goberno do Partido Popular ao frente da Xunta de Galicia, levar a FP a cara a unha privatización. Anuncian novidades que parecen melloras educativas, mas non o son. Detrás de cada unha delas agarda un novo espolio do ensino público e un novo problema para toda a comunidade educativa. O Partido Popular gasta regocheo en tecnoloxía e inteligencia artificial, certo, pero desatende o que realmente se lle está a reclamar por parte da comunidade educativa, a atención ao alumnado que o precisa e unhas condicións laborais dignas ao profesorado, pero tamén na formación profesional. A realidade é que non hai suficientes plazas públicas para que o alumnado poida estudiar ciclos formativos que desexa, para atopar empresa onde realizar as prácticas ou incluso para acceder despois a outros ciclos ou mesmo ás universidades. E mentras algo tan básico non este en riba da mesa, é ben difícil poder traballar noutras liñas, señor conselleiro. Espero que na súa segunda intervención poida centrarse en aportar solucións aos problemas educativos, así como do cese do seu nomeado director territorial. Moitas grazas. Moitas gracias.
quenda do Grupo Parlamentario Popular, señora García. Bo día a todas. Grazas, presidente, por darme a quenda da palabra. Señorías, conselleiro, despois de escoitar as intervencións do Partido Socialista de Galicia e do Bloque Nacionalista Galego, a mí quédame moi claro dúas cousas. Aquí viñeron a falar de FP. Vostedes dixeron algo en positivo da FP galega e negan continuamente os datos. O viron aquí a enredar, a montar ruído, facer propaganda, anuncios, sen ningunhas propostas en positivo. Isto que o caracteriza sempre o Bloque Nacionalista Galega e o Partido Socialista de Galicia, ningún soguiño modelo da formación profesional galega, e non será porque non teñen información, porque non teñen datos. Os dixo e o relatou moi ben o conselleiro na súa primeira quenda. Teñen para escoller, pero sempre o fan en sentido negativo e co alarmismo que sempre lles caracteriza aos dos grupos da oposición. Como digo, estamos a falar da formación profesional ou un discurso vacío, negacionista, con moitas sombras. Só tiñan vostedes escrito antes de entrar nesta Cámara. Escoitando, a sensación é moi clara, viñeron nin a escoitar, nin a debatir, viñeron a confrontar e, como sempre, tamén a repetir. Repetir privatización, repartir recortes, repartir o de sempre. Se non atenden os datos, eu lles digo que o discurso que ya deis un pouco máis que só ruído. Igual a cousa é máis sinxela, é un tema de desidia, que non preparan as intervencións, pero para que van a preparar? Si, como digo, só tiñan o discurso preconcebido, precocido. Por a miña parte, eu sí, polo de agora, eu sí quero falar da FP galega, por responsabilidade coa comunidade galega, cos alumnos, co tecido empresarial, co toda a comunidade escolar. Por qué? Porque ter formación profesional é ter emprego, é ter competitividade, eso é que necesita Galicia para ter un futuro claro. Un modelo, a FP galega, un modelo baseado no talento, no emprego e nas oportunidades, porque verdadeiramente se falamos de FP galega, falamos de máis de 70.000 alumnos en Galicia, un máximo histórico, o dobre de fai 15 anos. Falamos dunha inserción laboral do 85%, que chega ao 97% na formación profesional dual. E isto non é propaganda, que é o que continuamente vostedes están a dicir aquí nesta Cámara. Estos son resultados, e por iso convén dicilo con claridade. A FP deixou de ser unha segunda opción, ou ser unha opción de primeira na nosa comunidade, porque 2 de cada 5 estudiantes escollena, porque cada vez hai mellores expedientes que apostan pola formación profesional galega. Prestixio, confianza e utilidade é o que refrende a nosa formación profesional en Galicia. Pero hai algo máis importante aínda, sen empresas non hai FP útil. Eu digo con rotundidade porque é o que nos diferencia a nós de vostedes, que seguen vendo a empresa como a mala da película. Do BNG a mí xa non me sorprende nada, porque queren seguir instalados nun discurso ideolóxico moi lonxe da realidade. Máis de 21.500 empresas colaborando coa FP galega, miles de convenios de FP dual, con tecido productivo moi implicado no modelo. Como digo, non vai de ideoloxía, isto vai de emprego. Saben que o modelo funciona, o queren desacreditar, metendo ruído, falando outras cousas e derivando o debate a cousas que nada teñen que ver coa formación profesional. Vostedes sempre están no discurso pública, privatización. Vostedes saben que o 85% do alumnado do FP está na pública. De que están a falar cando están falando de privatización? Onde está esa privatización? Eu creo que nos seus contos, nos seus relatos. Da privatización seguramente que durante o bipartito non o queren nen escoitar. Creo en 4 anos 213 unidades, unha media de 53 por curso. 29% de privatización co bipartito, nos estamos por debaixo da media española, un das cifras máis baixas no modelo galego con respecto á media de España. Somos a 5ª comunidade con máis matrículas en FP e tamén a 5ª con menos matrículas en formación profesional privada, que están a falar vostedes. E falan tamén de recortes, pero se estamos en
500 millóns investidos en FP desde o ano 2022, desde a implantación da Estrategia Galega da Formación Profesional, máis de 3.000 millóns de euros na carteira de Educación este ano na Xunta de Galicia, un récord histórico con máis fondos propios e menos fondos europeos, esos fondos que nos recorta de continuo o señor Sánchez, porque o señor Sánchez aposta con BOEs, aposta con papel, con decretos incongruentes. Con que aposta Galicia? Con cartos. Esa é a gran diferencia. Isto non son o recorte, isto é apostar por a FP. E gracias a iso Galicia fai algo clave, anticiparse á economía, porque a formación ten que chegar antes a nosa cidadanía. Iso tradúcese en máis de 251 opcións formativas en 25 familias profesionais e unha oferta totalmente adaptada ao territorio, con novas modalidades, unha formación moi flexible, con módulos curtos entre 4 e 6 meses que permite incorporar rápida e asilmente as persoas ao mercado laboral con innovación real. Isto é realmente un modelo planificado, un modelo colaborativo, un modelo inclusive, un modelo flexible, un modelo que está en consonancia coas necesidades do mercado laboral e que tamén orienta aos alumnos para que podan integrarse de maneira así nese modelo, un modelo integral que evoluciona en un ciclo de mellora continua. E outra serie de facetas, que están incluídas e que relatou moi ben o conselleiro e que despois entendo que volverá a remarcar porque parece que se lle esquezou a maioría das cousas que se van a afianzar con este novo decreto que determina 5 eixes. Mire, señor Bouza, da súa intervención do minuto das 12:23 ás 12:31 eu non lle escoitei dicir nada, nin bo ni malo da formación profesional galega. Únicamente falar do señor Santiago Freire. Mire, funcionario, coa cabeza ben alta o digo, funcionario, experiencia en xestión pública, cumpre cos requisitos. Mire, nos gañamos a selección, nos somos os que decidimos quen goberna Galicia, non vostedes. Non vostedes. Señora Fernández, máis do mesmo, a máis da súa metade da intervención co señor Freire. Es que claro, vostedes esconden os datos, non lles interesan os datos da formación profesional galega. O volvo a decir, teñen vostedes unha falta de responsabilidade coa formación profesional galega, coa cidadanía, co tecido productivo, con todos os membros do Consello Escolar e de toda a comunidade educativa, e veñen aquí única e exclusivamente a falar máis de metade do seu tempo da súa intervención. Mira, penso que falan vostedes do señor Freire, eu vou falar do señor José Tomé, que aquí sí que non o nomearon, aquí sí que o esconden, non? Aquí sí hai silencio, aquí non hai escándalo. Un home con unha querela da Fiscalía, Eso sí, aquí non esconden, non? Aquí calan. Isto non é política, señor Bouza, señora Fernández, isto é hipocresía. Claro, a min, el camín do Partido Socialista xa non me sorprende nada, coa acumulación constante de escándalos, coldos, ávalos, investigacións no torno político e cercano do señor Sánchez, o presidente do goberno. Mire, desvaciadas explicacións pendentes, como para vir aquí e ter que dar vostede a nos leccións ao Partido Popular. Dar leccións nos, o que teñen que facer é dar explicación, señor Bouza, é o que teñen que facer aquí. Mire, eu para esta primeira quenda, eu creo que hai dúas formas de estar neste debate. Os que repiten o de sempre bloquean, e o que presentan resultados e construen, que é o que está a facer a Xunta de Galicia. Galicia aquí, mentres planificamos, investimos, innovamos, o Goberno central lexisla sen diálogo, cambia regras constantemente, será inseguridade no sistema. Cuestionar a FP galega non cuestionar un goberno, cuestionar o alumnado, o a profesorado, as empresas, o futuro de Galicia. Dese futuro de Galicia que a vostedes lles importa ben pouco, porque volvo a decir, nin un só dato, en máis da metade de intervención falando do señor Freire, territorial de Coruña, que o nomeamos nós, porque volvo a reiterar. Somos nós os que gobernamos. E nós témonos claro, a FP galega de prestixio, de confianza,
A formación profesional galega é de utilidade, unha máquina de oportunidades que forma, emprega e fixa talento. Nós apostamos pola FP, vostedes queren sembrar ruído, distorsionar, eludir a debate, recoñecer o modelo da FP galega, que venlles viño esta noticia, señor conselleiro, nomeamento. Parece que aferráronse a ese tema e que da FP galega pouco lles importa. Máis nada, bon momento por esta quenda. Moitas gracias. Réplica do Goberno, señor conselleiro. Bueno, certamente, despois de escoitar aos dous portavoces da oposición, o portavoz do Partido Socialista e a portavoz do Bloque Nacionalista Galego, vexo que hai moi pouco interés pola formación profesional. Ustedes viñeron aquí a hablar do que din vostedes su libro. E hablaron de su libro. Eu viñen a falar do meu. O meu é a potenciación da formación profesional. Pero, obviamente, despois de escoitalos a vostedes, entenderán que a miña vena política pois non me deixe descansar se non lle fago algunha réplica a cuestións que non teñen nada que ver co libro do que estamos falando. Hai que ser moi valientes, moi osados, tal como está o Partido Socialista, para dicir aquí na Cámara Galega o que se acaba de dicir. Hai que ser moi valientes, moi inconscientes ou moi osados. Porque falar da adecuación ao posto de traballo. Eu supoño que o señor Freire sabrá onde está o seu despacho. Falar de machismo. Falar de acoso. Home, eu podía aquí empezar a repetir nombres coñecidos no conxunto de España e quedarme tan tranquilo. E faríamos un e tú máis. Non o faríamos. Non, por suposto que non. Jéssicas, Tomés, Cordos, Sábaros, Salazares, Zapateros, Begoñas. Cantos máis quere que lle cite? Cantos máis quere que lle cite? Pero vostede non se dá conta, non, digo por Zapatero, digo por Dersi. Aparte Zapatero é unha persona, eu creo que hai que aprender del. Mira que é un gran consultor, un gran consultor que cobra unhas cantidades económicas por facer uns informes ben positivos, influencia, seguramente. Se fora TikToker, sería unha auténtica maravilla, sen dúbida alguna. Mire, pero vostede non se dá conta que e tú máis. Home, está ben se queremos facer ruido, pero é pouco vivificante, é pouco inspirador. Ten pouco sentido. Porque, mire, eu entendo a súa estrategia política, e a podo entender. Vostedes, que o seu nivel ético e moral como partido, non digo vostede persona, nin moito menos, non se me ocurre, pero como o nivel ético e moral do Partido Socialista como globalidade nos últimos anos é realmente para tirarse dun puente abaixo. E vostedes o que intentan é coller un caso é amplificado para que a sociedade, nese totum revolutum, pense que todos somos iguales. E amplifican para que a sociedade, os futuros votantes, por decirlo de algún xeito, pensen que somos todos iguales e que o seu desparrame ético e moral que teñen encima da mesa todos os días hai un escándalo e todos os días, ao día seguinte, hai un máis grande que mata o anterior, pois nos sitúe a todos nos mesmos planos. E por eso fan tanta forza co señor Freire. Dito isto, porque entenderá que non me podía reprimir a decido, vamos a falar do libro da formación profesional.
Obviamente, tamén antes teño que dicir outras cousas. Falou vostede de abandono escolar. Por iso digo que é moi variante e osado. Moi variante e osado. Mire usted, cando rematou Fraga, o abandono escolar estaba nun 23. Cando rematou Toudiño, un 26. O bipartito incrementou un punto por ano. Dende o ano 2009 ata hoxe pasamos dun 26 a un 10. Pasamos dun 26 a un 10. E temos que seguir baixando, Vostede me di, os cartos, mire, vostede di, os cartos, o importante son os cartos. Esa é unha visión política moi cativa, tremendamente cativa. Os cartos son importantes, pero é máis importante o que se fai cos cartos. Non houve gobernos con máis recursos que o goberno do Partido en Galicia. Que fixo? No ámbito educativo, empeorar todas as variables educativas. E digo que é osado, porque se fala de cartos, vamos a falar de cartos. Vostede sabe canto é o orzamento global da formación profesional en Galicia, profesorado, gastos de funcionamento, reparacións, ampliacións, equipamentos, programas, etc. Estamos a falar en torno a 305 millóns. E vou dicir unha cousa, efectivamente, o goberno, no seu momento, o goberno socialista no seu momento, puxo diñeiro, pero puxo non fondos propios, fondos europeos que eran e que viñan destinados ás comunidades autónomas. E ustedes os venden como se foran propios. Ustedes tiñan compromiso? Non. Simplemente foron un pasapalabra. Por que digo que foron un pasapalabra? Porque cando esos fondos desapareceron os fondos do goberno central. O compromiso era cero. O fixeron por obrigación. Fixeron unha actividade parasital ás comunidades autónomas. E o dato é o seguinte, mire, no ano 2025, o 86% destos 300 e pico millóns eran fondos galegos. Fondos do Estado, 14, efectivamente. O ano pasado houve un 14% de fondos estatales. 2026 desapareceron os fondos fondos europeos, seguimos co mesmo orzamento cunha diferencia. Galicia pon o 96 e o Estado, Madrid, os socialistas, o 4. Esa é a gran diferencia. Cando tiñan fondos europeos que non eran seus, simplemente os pasaban, gran presunción, el gobierno de España está impulsando a formación profesional. Cando desaparece ese fondo, desapareceu o compromiso do goberno de España ca formación profesional. Pasamos, como xa digo, dunha redacción 86-14 a unha redacción 96-4. E estes son os datos, estes son os cartos que vostede di. E lle dicía tamén que é máis importante do que se ten é o que se fai co que se ten. Por que digo isto? Fai moi pouco vimos un estudio feito na Universidade de Zaragoza onde dicía que, no caso galego, a Comunidade Autónoma Galega era a que máis rentabilizaba as partidas orzamentarias da perspectiva educativa e a que se sacaba un maior rendimiento. Non é só ter cartos, hai que saber que facer con esos cartos. É un debate político simple, absolutamente simplista, intentar evaluar unha política pública só en base aos recursos. Hai que evaluarla en base aos resultados, ao que se fai co que se ten. E iso pasa en calquera ámbito da vida, na vida privada de calquera ou pasa na vida pública cando se administran recursos públicos. Eu non presumo de ser o que máis gasto, eu intento gastado o mellor posible. E a verdade é que hai informes absolutamente independientes, feitos neste caso por a Universidade de Zaragoza, que nos din que Galicia é a comunidade autónoma que máis rentabiliza e que máis impacta na perspectiva económica o esforzo que se fai no ámbito educativo. E o di porque hai unha enseñanza de calidade e de eficiencia no gasto. Isto é o que realmente é importante, xestionar os recursos públicos con cabeciña e obter resultados. E hai unha crítica que tamén a min a verdade teño que afeala, non me queda outro, cando vostede cuestiona a formación profesional básica. Eu lembro tamén nesta Cámara e tamén no Congreso dos Diputados, porque esta formación profesional básica foi diseñada na época de Mariano Rajoy, decir ao Partido Socialista que a FP básica non valía para nada. Soberbia absoluta. Agora son casi defensores. Tamén é bo que se cambie de criterio. Cambiar de criterio, pois tamén é bo. Mira, a formación profesional básica é
fundamental. E é unha estrategia para dar oportunidades a aqueles alumnos que teñen maiores dificultades de aprendizaxe, que ademais están nunha edad vital, con moitos dos chavales que están aquí escoitándonos hoxe, difícil. A adolescencia sempre difícil. Teñen un papel fundamental para dar competencias, destrezas e habilidades profesionales a moitos alumnos que despois siguen estudiando ou que despois se insertan cunha capacitación e cunha profesionalización no mundo laboral. E mire, en Galicia facemos un grandísimo esforzo e temos mimada a formación profesional básica. E o estamos facendo tamén en colectivos específicos, o dixen antes, o pasa que aquí parece que non se escoita. Somos pioneiros en facer formación profesional básica adaptada a colectivos con necesidades educativas especiales. Firmamos fai moi poucos días convenios con entidades específicas de atención á diversidade. Só do que deamos unha oportunidade a unha persona que de non facer esta formación non teria posibilidade ningunha de insertarse no mundo laboral, estaría absolutamente fora, digamos, da sociedade tal como entendemos, só con que fixéramos unha xa estaría xustificado. Absolutamente xustificado. E que se cuestiona a formación profesional básica, que é capaz de titular ao 65% do alumnado que a forman, os primeiros de España, pero con moitísima diferencia. O 65% dos titulados que a cursan é un logro social absoluto, que se o fixara o Partido Socialista sería como a Torre de Pisa. Pero como fai un goberno do Partido Popular, pois é algo que se cuestiona ou que non se ten en consideración. E, bueno, señora Fernández, usted me recordou cando se falaba dos mojitos de La Habana, non? Só lle faltou citar os mojitos de La Habana. Só lle faltou citados, non? Moito máis caros, os mojitos de La Habana moito máis caros, porque isto se tomaba nas tabernas do Concello, non? Nas tabernas do pueblo, con simpatizantes, con militantes, dentro dos gastos habituais dun partido político, non? E tomar mojitos a La Habana, pois é outra cousa, non? Pero, bueno, usted incluso ven aquí a decir que ser político é negativo. Non, este señor é político. É usted e eu que somos. É como se para ser xestor de sanidade só pode ser un médico, ou para ser xestor en educación ou traballar políticamente en educación só pode ser un docente. Eu son docente, e falo da miña experiencia profesional, pero pode haber xestores ou políticos que traballan no ámbito educativo que non sexan docentes e poden desempeñar o seu traballo e a súa función con total dignidade. E, bueno, despois vostede repeteu aquí os mantras habituades, pois, do entramado, Bloque, CIGA, UPG, bla, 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 non? Propaganda e privatización. Bueno, a propaganda non tería sentido, e sería propaganda, efectivamente, se non estivera acompañada de resultados, de datos concluíntes e creo que moi sólidos. Pero, bueno, cando vostede cuestiona os resultados, di que estes resultados son propaganda, está cuestionando pois todo o sistema estadístico xeral de España, de Galicia, e está cuestionando as realidades. E parece que, según a súa visión, e xa é moi habitual, sempre foi moi habitual da esquerda máis radical como a súa, digamos, no Bloque Nacionalista, de Podemos, etc., da esquerda, que sería ahora, deben pensar que os galegos son tontos. Porque da súa intervención se conclúe que os galegos que fan formación profesional son tontos e tontas. Por qué? Oiga, é propaganda o incremento que houbo constante de matrículas en formación profesional. Se non vai da pa nada, se fora propaganda, só se pode entender en que os alumnos que erixen formación profesional sean tontos. Senón, como se explica? Eso é propaganda, señoría. Eso é propaganda. Ou é propaganda a inserción laboral. A capacidade de insertarse prácticamente de xeito inmediato no mercado laboral. Eso é propaganda. Claro que é propaganda, sí. Sobre todo se comparamos co que facían vostedes cando gobernaba, co que facía a esquerda cando gobernaba. Cando gobernaba a esquerda, había menos da mitad de alumnos de formación profesional. E desa menos da mitad se insertaba un tercio. Hoxe hai o dobre de alumnos e se insertan prácticamente o 100%. Na FP Dual o 100% e na ordinaria o 86%. Pero para vostedes eso é propaganda. Absolutamente propaganda. Bueno, pois bienvenidos. Ou tamén é propaganda que aquí faremos dos programas educativos no ámbito da formación profesional que teñen inspirado, sen dúbida algunha, ao goberno socialista para facer a súa lei do ano 22.
non hai duda alguna, co inspirado. Iso tamén é propaganda. Ou os programas que nacen en Galicia, posteriormente, se extrapolan a outras comunidades autónomas. Bueno, é todo propaganda. Igual que cando vostedes falan de privatización, o dixo a señora diputada, cal é o momento da historia recente de España, perdón, de Galicia, do século XXI, en Galicia, cando houve un maior peso da ensinanza privada en Galicia? A resposta é sencilla, e fíxense vostedes que osadía no bipartito. Manda chover na Habana. Manda chover na Habana. É dicir, o momento no século XXI onde o peso proporcional da enseñanza privada e o Partido Popular non ten nada en contra da enseñanza privada é durante o bipartito. E teñen a osadía e a valentía de dicir aquí en sede parlamentaria como ten que ser, porque é o que manda o catecismo do bloque nacionalista galego. E siguen falando de privatización, O 85% do alumnado de formación profesional faino en centros públicos, o 15% en centros concertados ou privados, que teñen exactamente o mesmo direito, afortunadamente porque vivimos nunha sociedade libre de dereitos e obrigacións. A matrícula, comparativamente, multiplícase por 8 nos centros públicos respecto aos privados. No último ano, creceu o dobre, a matrícula creceu o dobre nos centros públicos respecto aos privados. E se vamos aos números totales, fíxese vostede que privatización tan monstruosa fai o Partido Popular, na FP privada, guión concertada, medrou en 211 alumnos. Na pública, 2.195. É dicir, multiplicamos por 10 o crecemento, pero vostedes, eso sí, falan de privatización como lle manda, volvo a repetir, o seu propio calendario. En definitiva, creo que, xa para ir rematando, son vostedes tremendamente previsibles. É dicir, teñen unhas críticas de serie, privatización, recortes, fan un seguirismo absolutamente acrítico do goberno socialista de España, dá igual o que se invista, dá igual o que se reforza a oferta, dá igual os novos programas que existan, dá igual que a formación profesional de Galicia teña inspirado ao goberno central e este teña parasiteado as nosas iniciativas, dá igual que se retire o diñeiro, como acabamos de poñer encima da mesa cos datos, porque non hai compromiso algún por parte do goberno socialista respecto á formación profesional. E iso é moi grave. Moi grave. Eu digo porque a formación profesional, creo que o repetí en moitas ocasións, e creo que calquera persona con sentido común o ve, a formación profesional dá oportunidades, forma as persoas, dá competencias profesionales, persoas que despois se van a insertar de xeito prácticamente inmediato nos sectores productivos, nas empresas, no mundo laboral, van a ter unha vida digna e van a poder desenvolver unha profesión que vai posibilitar que os sectores productivos, por extensión Galicia, teñan maior capacidade competitiva e poida generar riqueza no país. E é algo tan vertebral, un eixo central para Galicia, a ustedes lle dá absolutamente igual, e ao Partido Socialista lle dá absolutamente igual, pois é realmente para estar preocupados. Tamén é certo que cando vostedes gobernaron, os datos ratifican a despreocupación que teñen tido e teñen por a formación profesional. E tamén, se vamos un pouco atrás, e facemos un pouco de memoria, todos os grandes pasos, os grandes fitos, as novas modalidades, os novos programas que se puxeron en marcha en Galicia nos últimos anos, sempre recibiron a mesma calificación por parte de ustedes. E é non. Cando se puxo en marcha a formación profesional dual, ustedes eran non. Cando se puxeron en marcha os centros integrados de FP, a súa resposta foi non. Cando se puxo en marcha o ensino a distancia, que iso dá moita flexibilidade e moitas oportunidades a persoas que a mellor non poden estar 5, 6, 7 horas no centro educativo, vostedes dixeron non. Vostedes están dicindo non a todos e cada un dos grandes pasos, dos grandes avances que hai en esta materia. E estou seguro que están dicindo non, van dicir non ao novo decreto. Xo dixeron, de feito, nos medios de comunicación. E, obviamente, ao final, son dúas formacións políticas prexudiciais para a formación profesional. Xo dixen, o Partido Socialista, por incapacidade, por desidia, por espírito de parasitear a formación profesional galega e de outras comunidades autónomas,
o pouco que fixo, o fixo mal. E, por encima, presumen de aportar fondos europeos nunha suerte, como dixen antes, de pasapalabra ás comunidades autónomas. Eso sí, cando esos fondos europeos apareceron, o compromiso fundamental deste goberno desaparece. É dicir, moi pouco fiables, señorías. E, por suposto, o entramado BNG, CIG, PEGAT, todo este entramado nacionalista, pois obviamente nunca escoitei nunha palabra positiva da FP. Será, case quero pensar, será porque lle sona a mundo laboral, lle sona a empresas, lle sona a sectores productivos, lle sona a colaboración público-privada, é dicir, é unha posición ideolóxica contraria á formación profesional que, francamente, a quen perxudica fundamentalmente é ao alumnado de formación profesional que, se tuviéramos que guiarnos por vostedes, estarían igual que a principios de século. Afortunadamente, nos vamos a seguir traballando por a formación profesional. Pensamos que é a forma de axudar, de dar oportunidades a centos, a miles de mozos e mozas que queren labrarse a súa vida, labrarse o seu futuro cunha profesión dentro das empresas de Galicia. Queremos aportar futuro ás persoas, queremos aportar cualificación, queremos apostar, sí, por a Galicia Caridade, por unha Galicia Caridade que teña profesionais ben formados, ben cualificados e que aporten valor nos seus sistemas productivos, e este decreto, como se dixen ao principio, o que quere é ser un paso máis para ir adecuando a nosa estrutura formativa, para ir adecuando a nosa formación profesional aos retos do futuro e tamén para ir posibilitando unha maior implicación público-privada, mellorar a oferta, ter unha maior conexión coas empresas, mellorar a orientación, mellorar a formación, diseñar itinerarios formativos moi positivos. Non se falou aquí, pois de como é posible que un goberno sexa incapaz en 5 anos de facer unha pasadera para convalidar créditos dende a universidade cara a formación profesional. Eso só se entende por desidia absoluta e por pasotismo absoluto. En todo caso, nós seguiremos traballando en esta línea, seguiremos dando pasos e seguiremos apostando por a formación profesional, por convencemento, porque sabemos de onde vimos, sabemos onde estamos e sabemos onde queremos ir. Moitas gracias. Moitas gracias. Continuamos coa rolda especial de aclaracións. Entendo que o Grupo Mixto renuncia. Ten a palabra o señor Bouza. Grazas de novo. A verdade é que, señor conselleiro, é vostede o mago auténtico do escapismo. Iso hai que recoñecerlo. A verdade é que cando o Partido Popular veu aquí hoxe a decirnos que non achegábamos propostas en positivo, non tiña nin moito que vender ata o punto que a señoría do PP nin rematou nin esgotou o seu tempo. Moito non tiña que vir aquí a defender. E o 50% do tempo que empregou foi para falar da crítica do que o resto dixemos. Moito non hai que vender no Partido Popular na formación profesional e moitas achegas en positivo tampouco se ve que hai. E o señor conselleiro me reprochou que nos viñemos a falar do noso libro. Pero mire, señor conselleiro, a páxina do libro do que hoxe falamos escribiu unha vostede. Esta é a páxina da que nós hoxe falamos. O nomeamento do director territorial, a páxina do libro, escribiu unha vostede que, ata onde eu sei, é Román Rodríguez González, conselleiro de Educación. Por lo tanto, ese é o seu libro, señor conselleiro. Alégrome que estea de acordo conmigo e que a páxina do libro que falamos é súa. E, por lo tanto, mire, o machismo, por desgracia, impera na nosa sociedade. E ningún partido está libre de ter machistas nas súas filas. Ningún partido. A diferencia está en como se combate o machismo por uns e por outros. Esa é a diferencia. E nós os expulsamos do partido e vostedes os nomean en postos de responsabilidade ou directamente lles dan aplausos cando marchan das súas responsabilidades ou os nomean de senadores tamén como o señor Baltar, non soamente hai que ir ao señor Freire. Ese é o modelo, señor conselleiro. Claro que é un modelo distinto e un modelo ético e moral moi diferente. Porque cando vimos a analizar aquí a modernización da FP, tamén falamos da modernización
gestión da Consellería cando nomea aos seus representantes políticos nos cargos. E iso é moi importante. E vostede falaba hoxe aquí da esquerda da esquerda. Mire, vostede nomeou a un que é da dereita, que defendeu xustamente a ese franquismo tan lamentable que é o que hoxe nos repudiamos. Eu pregúntolle directamente, señor conselleiro, para rematar este tema. Condena vostede as palabras que dixo o señor Freire en contra das mulleres? É fácil. Sí ou non? Condena o machismo remitido nas declaracións que fixo este representante que vostede nomeou a este cargo? As condena sí ou non? Vai a ser cómplice destas palabras de machismo absoluto? Xa non imos a falar do resto. Pero pídolle que condene, a parte de exixirlle que cese a este señor director territorial, pídolle que condene as palabras de machismo para que vostede non se convirta en cómplice diso. E mire, respecto ao espírito de parásitos que repetiu en varias ocasións, no caso do Partido Socialista, o único parásito que hai aquí é o señor Freire, que non quere marchar nin con agua quente de seguir tendo un salario público. Ese é o único parásito que o Partido Popular está alimentando de cargo en cargo, aínda que lle coste o que lle coste. Ese é o parásito único que podemos hoxe analizar. Pero a maiores vostede veu aquí a decir que venden como propios os fondos europeos. Pero, señor conselleiro, se vostedes reciben fondos da igual de Europa, do Estado, de quen sexa, e o único que fan é vender a actuación sí e a actuación tamén como se fora a Xunta de Galicia que a fai. E que incluso nas publicacións que vostedes fan pon o logo só da Xunta de Galicia cando son fondos de fora, fondos que non pon a Xunta de Galicia. Iso é o que é unha vergonza, que vostedes veñan aquí a criticar que o Estado pon fondos e vostedes poñen 0 euros, invisten eses cartos e despois ainda por riba ven aquí a dar leccións. Pero vostede que fixo con Raúl Gal? Non lo pode contar? A que eliminou ese programa en canto se remataron os fondos? Por que non achega a vostede fondos propios? Pode facelo, verdade? Por que non achega fondos propios para poder suplir esa carencia de fondos? Pero despois tamén de educación xeral, porque o abandono escolar non solamente no ámbito da educación, da formación profesional, vostede non me contestou. Por iso lle digo que vostede fai moi ben o do escapismo. E eu preguntei, señor conselleiro, por que de maneira sistemática, dende hai máis de 10 anos, vostede orzamentan unha contía e a reducen a metade ao final do ano? Se é sistemático, unha de dúas, ou non saben orzamentar ou non saben xestionar. E, polo tanto, aí se ve non soamente nos cartos e nas porcentaxes, como se goberna. Esa é a diferencia, señor conselleiro. Claro que sí, por iso eu lle preguntaba se é algo sistemático, por que non lo pode explicar? Se é algo absolutamente sistemático, que pasa que o mellor se cree que non sabemos interpretar os datos, pero sí sabemos poder ver cales son os importes que hai. E, polo tanto, eu o que lle animo, señor conselleiro, nós estaremos defendendo a formación profesional sempre que sexa para mellorar, como non pode ser de outro xeito, a calidade do servicio. Porque un sistema público forte é a mellor garantía para evitar que a formación se converta nun negocio educativo máis. Para o que pode ser a modernización, vostede fala de modernización, pero non fala de planificación. E fala de innovación, pero non fala de financiamento. E fala de empregabilidade, pero non fala das condicións docentes. Aí é onde non coincidimos, señor conselleiro. Para mellorar a formación profesional, por suposto que estaremos aí. Remato. A modernización da formación profesional non pode só ser tecnolóxica. Ten que ser organizativa, pedagóxica e social. E por iso nos defendemos que a FP sexa unha FP pública. O primeiro de todo, pública, para que non se lle esqueza a ninguén. Forte, inclusiva, gratuita e de calidade. E se a Xunta quere modernizar de verdade ese modelo, terá o noso apoio. Se o que pretende seguir trasladando responsabilidades aos centros sen recursos, terá a nosa crítica, ou se pretende a confrontación co Estado, tampouco conte con nós, señor conselleiro. Galicia precisa unha formación profesional á altura do talento do seu alumnado e do compromiso do seu profesorado. Grazas. Tenda do Bloque Nacionalista Galego, señora Fernández. Ben, señor conselleiro, vostede ven aquí a facer propaganda pura e dura mentras ten descontentos a todos os sectores da formación profesional.
eso sí, agás as empresas, porque a FP do Partido Popular precisamente está feita para agradar as empresas e vai contra as necesidades que ten o alumnado dentro das súas aulas. Se este goberno do Partido Popular realmente apostara por unha FP forte e ben dotada para a formación do alumnado, estaría reorganizando o mapa de centros galegos para que as comarcas teñan acceso a ciclos relacionados cos seus sectores productivos, facilitando un transporte escolar que garanta a proximidade, ademais. O Partido Popular autoriza estes ciclos na privada, mentras non hai oferta pública, como acontece na Costa da Morte coa familia profesional agraria. Empresas que se converten en formadoras do seu sector, colexios privados e concertados impartindo a FP pola caída da natalidade, academias de oposicións, empresas que non teñen nada que ver coa formación. Solamente en Vigo hai un 60% da FP que xa está en mans privadas e que acapara as prácticas en empresas. Se falamos dos datos que a vostede tanto lle gusta, o alumnado de FP na privada aumentou un 60% nos últimos anos, e nos públicos tan só un 28%. Agora un de cada 6 alumnos está na privada, e iso vai en detrimento de que non pode custearse eses estudos. Manteñen unha precariedade laboral, sobrecargando a burocracia o profesorado, con horarios, categorías e salarios diferentes, malia ter as mesmas funcións. O alumnado permanece sen profesorado por problemas coas listaxes de sustitucións nalgúnas especialidades. O Partido Popular presudica as direccións dos IES que imparten ciclos por falta de recursos económicos para o material preciso para contratar as actividades cando non contan coas instalacións ou talleres aceitados. A aplicación do decreto galego da FP con novas figuras como profesor asociado, que vostede falaba, o experto do sector productivo, ou sénior de empresa, contratados directamente polas direccións dos centros, non van a ter os mesmos requisitos que se lle exixe ao resto dos docentes. E hai dúas consecuencias claras: a redución do cadro de persoal docente e o empeoramento das condicións laborais, porque estas tres figuras abren a porta á privatización da docencia no sistema público. A privatización, señor conselleiro. Un exceso de horas prácticas en detrimento do resto dos módulos e da calidade educativa, nun 45% que vai repercutir na baixada de horas e a supresión de profesorado, así como na reducción de contidos no resto dos módulos. Ou a sobrecarga horaria no inglés profesional en familias profesionais onde non é para nada prioritario, cando o alumnado interesado xa estaba complementando a súa formación nas escolas oficiais de idiomas. Suprimiron vostedes o módulo de lingua galega, no que o alumnado conseguira o CELGA 4 na FP. É certo que no seu mundo tan pequeniño que vostede falaba non existe o galego. Implementaron ciclos plurilingües con tan só 180 horas en lingua inglesa, que é insuficiente para acadar os coñecementos da acreditación. Crean a FP acelerada, que desvirtúa os coñecementos do alumnado para enfrontar con seguridade unha profesión, así como a sobrecarga do profesorado que sustitúe a formación que deberá ser a cargo das propias empresas. Mantense oferta con 4 matrículas, mentres hai centos de persoas en listaxe de agarda para outros ciclos formativos de maior interese. Coa implantación da FP adaptada, da que vostede falaba, obvian a igualdade de oportunidades e inclusión educativa do alumnado, cando a FP básica debía dar resposta, claro, sempre que vostedes aporten os efectivos necesarios para eso. O BNG sempre vai estar en contra de separar o alumnado con diversidade, porque é un dereito para eles que poidan participar na comunidade educativa en igualdade de condicións para unha inclusión real e efectiva. Así que, en definitiva, o Partido Popular demostra unha vez máis a falta de compromiso co ensino público, desviando recursos, prazas e alumnado para beneficiar un gran nicho de negocio ás empresas privadas, non tendo en conta a opinión e as demandas da comunidade educativa e tomando as súas decisións, como sempre, pola porta de atrás. Conselleiro, compareceu hoxe, polo tanto, para ter o seu minuto de gloria nos medios e desviar a atención do que realmente está acontecendo. Vostede dirixe un departamento pensado únicamente nos obxectivos ideolóxicos do Partido Popular e aínda se permite falar de neutralidade aquí.
Todo o grupo parlamentario aplaudía hai un intre cando a súa portavoz falaba do señor Freire. Bueno, dime con quen andas e o resto da frase xa coñece ben. E señor Rodríguez, quedounos claro hoxe, moi claro, que o Partido Popular precisa políticos e políticas que den a cara por vostedes ante as familias, que sexan quen de ameazar as AMPAs por protestar ante a falta de profesorado, pola precariedade das instalacións educativas ou pola falta de atención específica do alumnado con diversidade. O Partido Popular precisa tamén persoas con perfís político matón para intimidar as direccións dos centros para que non faciliten datos ás familias, por exemplo. E un goberno ao fronte da Xunta que fai todo isto é evidente que precisa persoas como o señor Freire, un cadáver político sen experiencia, pero sen escrúpulos de ningún tipo. Ose, señor Rodríguez, deixe tanta publicidade e anuncia aquí mesmo no Parlamento a destitución desa persoa que acaba de nomear como director territorial na provincia da Coruña. Moitas gracias. Quenda do Grupo Parlamentario Popular, señora García. Grazas novamente, presidenta, señorías. Despois de escoitalos aquí na súa segunda quenda, a verdade é que xa queda bastante claro que lles importa a vostedes a formación profesional, porque ou falaron pouco ou prácticamente nada. Nin do volumen de alumnos que elixen a formación profesional en Galicia, nin do volumen de alumnos que representa o alumnado en formación profesional en Galicia con respecto a outras comunidades. Ningún modelo equitativo, universal, público, 85% dos alumnos están na pública, non distorsionen os datos. Un modelo accesible, adaptativo, inclusivo, un modelo que traballa codo co tecido productivo, porque realmente son eles os que van a empregar os alumnos que formamos na formación profesional. Un modelo que colabora coa innovación, un modelo que elabora e colabora con proxectos de investigación. Un modelo que é o que realmente necesita a formación profesional galega para que a nosa comunidade siga sendo unha comunidade competitiva no futuro de España e a nivel internacional. Miren, e dos poucos números que manexan, ou ben erran neles ou os escollen para elevar a excepción á máxima categoría. Iso é o que vostedes están a facer de continuo neste debate, porque cando non poden discutir os datos, pois como digo, os escollen selectivamente ou ben cambian de tema. E iso se fixeron con bastante claridade, porque aquí hai algo de fondo que hai que decir claro. O problema é que non entenden no modelo ou non creen el, en que non lles importa o modelo da formación profesional. Mire, señor Bouza, vostede aludía outra vez os gastos do 423B. Mire, xa o dixemos en continuadas ocasións. Os gastos cámbianse de partida, porque así se poden facer a outras, a persoal, a funcionamento. Ademais, o Consello de Contas compara o crédito inicial co final e ademais non o compara co ano natural. A educación funciona como ano escolar, señor Bouza, non distorsione, non aluda cousas que non son e non emita a verdade. E iso tamén vese no discurso do BNG, co seu sindicato, da Cigansino, ataques ao privatización, que este modelo con este decreto ataca o profesorado, que falan de privatización, que falan de reducción de costes, que incluso chegan a dicir que incorporar profesionais das empresas é un problema. O aludía a señora Fernández, que a AFP non pode contar con expertos do tecido productivo, que só desprofesionaliza. Entón, que queren vostedes? Para vostedes o problema é que a AFP se pareza á realidade que necesita o tecido productivo. Para vostedes a empresa é o enemigo do modelo, pero se son entonces antiempresas, serán entonces antiemprego. Prefiren unha AFP pechada no despacho a unha AFP conectada co emprego. Prefiren ideoloxía que a utilidade. E iso é moi grave, porque o que queren vostedes é afastar a formación profesional do mundo laboral, e iso non defender ao ensino público
E despois, cando non poden co modelo, atacan as persoas. Sí, a Santiago Freire. Novamente adicaron a súa segunda quenda a máis do mesmo. Claro que é un nomeamento político, xa lle dicen, non é arbitrario, ni discrecional, sen criterio. Cumpre cos requisitos. Miren que lles gusta a política de desgaste. Pero claro, eu volvo a falar outra vez do señor José Tomé, expresidente da Deputación de Lugo, que segue como deputado do PSOE, co apoio do BNG, como alcalde de Monforte de Lemos, co apoio de 9 concelleiros socialistas que tamén apoiaron a subida do soldo do señor José Tomé, cómplices dun machista. Señor Bouza, foren vostedes moi duros aquí en Santiago con 4 concelleiros. Sí, moi duros. Por qué? Para proporcionarlle un asento no ámbito municipal, señor Bouza, para soster a un presunto delincuente. Vostedes normalizan esta situación, pero para min o máis duro é ver como seguimos a escoitar escándalo tras escándalo no goberno central. E diso digo eu que leccións ningunas, máis ben explicacións. Mago a voceiros que vostedes se van respaldando. O señor Tomé, maquiavélico, véndense vostedes por ben pouco. E como digo, repito, señor Bouza, leccións do PSOE ningunha. Escándalo permanente do caso Coldo, contratos amañados, mordidas, empresarios amigos e prostitutas pagadas en comisións ilegais, os secretarios de organización Ábalos e Santos Cerdán imputados, un deles ministro depurado, pero aferrado hace moi pouco a un acta de diputado. E case un terceiro, señor Bouza, o señor Paco Salazar, ve que ollo ten o presidente Sánchez, 3 secretarios de organización, os 3 metidos en escándalos moi dudosos. Mire, repiten feminismo, educación, isto respecto a mulleres, isto é educación, e hoxe estamos a falar aquí de educación, isto non é educación. E frente a SDN do PSOE, esa cultura, é unha cultura estrutural do PSOE. Mire, non quero acabar así, eu quero defender este modelo da formación profesional, a trayectoria e coherencia interna que estamos neste modelo, porque o importante hoxe aquí era falar da formación profesional, o que fixemos nós e que non fixeron os grupos da oposición. Nós non queremos estar nun debate estéril, queremos máis formación, máis emprego, máis oportunidades, e iso que de verdade cambia a vida da xente. Cada alumno que se forma, cada moza e mozo que atopa emprego, é unha razón máis para que en Galicia apostemos pola formación profesional. Ese é o país que queremos construir desde o Partido Popular que goberna na Xunta de Galicia. Un país de todos, de todas, para todos e para todos. Un modelo que representa esa Galicia a calidade que estamos entre todos a construir no Partido Popular. Máis nada e moitas gracias. Moitas gracias. Dúplica, señor conselleiro. Bueno, moitas gracias, presidenta. Bueno, a verdade é que xa neste turno de pecha eu tamén quero falar, como dixen ao principio, pois de formación profesional e falar deste libro, non? Hai unha cuestión, señor Bouza, que llevou a decir respecto á partida de abandono escolar, xa lle dixo técnicamente como é. Ese argumento o utilizou o señor Guillermo Meijón xa fai moitos anos. Fíjese usted onde está o señor Guillermo Meijón. Pero claro, vostedes falan, o abandono escolar está mal porque unha partida que técnicamente ten unha explicación non se executa. Pero é a caída constante ao longo dos anos, que é máis importante? Que é máis importante? A ver, que haya unha caída constante, progresiva, anual do abandono escolar, o importante que é, non é nada máis injusto que un mozo ou unha moza salga á rúa sin ningún tipo de preparación ou cualificación, porque iso o leva a itinerarios vitales pois moi complexos e difíciles, non? Que é máis importante? Que técnicamente hai unha técnica contable orzamentaria ou que realmente se logre o obxectivo? Para nós é o obxectivo. Para vos xa, dende a época, para o Partido Socialista, dende a época do señor Guillermo Meijón, e mire que pasado un ano levan repetindo en todos os debates a mesma cantinera, e nós lle respondemos o mismo. Bueno, poñamos un empate dialéctico, pero o importante é o resultado, e o resultado é a caída constante, progresiva
dos alumnos que pasan a abandono escolar. E iso é o que nos preocupa e o que nos ocupa. E dito isto tamén, señora Fernández, usted insiste constantemente, igual co seu entramado político social, Bloque, CIGA, UPG, etc., na propaganda. O din sempre, sempre. E tamén digo, oiga, pero como é posible que ustedes non vayan ver os resultados da política educativa? Un alumno ou unha alumna que fai formación profesional que se inserta no mercado do traballo, según vostedes é propaganda. Por que se matriculan os alumnos? Por que erixen como primeira opción? Por que as empresas desexan ter profesionais formados no ámbito da formación profesional? Por propaganda. Porque para vostedes é todo absolutamente propaganda. Eu teño dito en moitas ocasións que a propaganda é intentar convertir unha mentira en verdade. E vostedes, como partido político, fan propaganda á inversa. Intentan convertir unha verdade en mentira. E iso é moi complicado, casi imposible de facer. E insisten, e insisten, e insisten. Igual que a privatización. Sempre o din. É igual o que se faga, é igual o que se diga, que ao final a privatización e a palabra recortes sempre está no discurso do Bloque. Sempre, sempre, sempre. É igual. Xa lle dixen antes, vostedes cuestionaron todos os avances, programas, proxectos, iniciativas, dinámicas que ao longo dos últimos anos se implementaron, se desenvolveron e tiveron un bo resultado no ámbito da formación profesional. E vostede acaba de facer na súa anterior intervención o mesmo. Din non a formación acelerada, xa a cuestionan, dixeron non, están dicindo non aos profesores asociados. Que problema hai? Que problema hai que un profesional cualificado, especialista nunha materia concreta, sexa capaz de compartir o seu know-how, o seu coñecemento co alumnado? Iso é malo. É malo para o alumnado. É malo para o país. É malo para as empresas. É malo para a creación de riqueza. Iso é malo. Porque se é malo, pois realmente, como formación política, teñen moi pouco que aportarlle ao país. Falan, incluso aquí, cuestionan o plurilingüismo en formación profesional. As competencias lingüísticas nas linguas oficiales se adquire na ESO. Se adquiren ata ESO, no ensino obrigatorio. No ensino da formación profesional ten un carácter profesionalizante. E por eso apostamos claramente, porque sabemos que estamos nun momento onde temos que apostar por a internacionalización, apostamos que haya plurilingüismo na formación profesional. Fomos das primeiras comunidades autónomas que o fixemos. E despois, obviamente, apareceu nunha lei do Estado. Pero fomos os primeiros en facelo. E creo que iso é darlle oportunidades aos chavales. Xa o dixen, Galicia é a comunidade autónoma de España onde os alumnos teñen un mellor nivel de inglés. E tamén dixen, o dixen nesta Cámara, que Castilla e León é a peor. Creo que aquí se poden sacar moitas conclusións. E tamén cuestionar a formación profesional básica adaptada. Hai que ter moi pouco perfil social ou moi pouca sintonía social, moi pouco para cuestionar, como vostede fixo aquí, realmente hai que ter un corazón duro, un corazón duro, porque eu podo dicir que o ano pasado tivemos unha experiencia formativa nun instituto, a primeira que se fai en España, e os resultados que saíron dai foron fantásticos. O fixemos cun socio, con Aspronaga, e o que queremos é extrapolar ese modelo a máis sitios, e que se cuestione, é realmente unha visión social pois moi dura, non? E tamén falou vostede de Vigo. Vigo Vigo e a súa contorna é o territorio de Galicia onde hai unha maior oferta de formación profesional. En concreto, 13.286 plazas. E a matrícula de formación profesional nos últimos anos medrou un 4,08 na pública e un 0,1 na privada. Repito, 4,8 de incremento na pública, 0,1 na privada. E nós non temos nada en contra da privada, pero vostedes, que se o teñen, non se dan cuenta que os datos non responden ao que vostedes din, a propaganda inversa que vostedes din. E tamén vostedes, señoría, falar de compañías, que a compañías que ten o BNG, cal fotos que se fai o BNG con algún partido político cuyos membros todos sabemos o que foron e o que foron capaces de facer. E o que foron capaces de facer non fai moitos anos é realmente para botarse a tembrar, Igual que cando vostedes toman como modelo, porque casi parece un chiste,
cando vostedes toman como modelo públicamente o Partido Comunista de Vietnam. E que o BNG se iba a unir ao Partido Comunista de Vietnam en estrategias, programas, líneas de colaboración. Eso é un chiste de Torrente. Básicamente, eso é un chiste absolutamente que podría salir en calquera das series de Torrente. Realmente sorprendente, digamos, a perspectiva ideolóxica, digamos, o mimetismo ideolóxico que teñen vostedes. En todo caso, se aportaron datos, non lle fixeron nin caso aos datos, pero os datos están aí. Ustedes estamos seguros que van seguir cuestionando, dicindo que non prácticamente a todo, pero nós vamos a dicir tamén o que temos que dicir, porque é a realidade da Galicia de hoxe. E a realidade, neste caso, da formación profesional galega. E vamos a seguir falando de que temos máis alumnado que nunca, afortunadamente, porque cada alumno é unha oportunidade de futuro. Cada mozo, cada moza ou cada persona que non sendo tan mozos nin tan mozas buscan unha segunda oportunidade, ou cada persona que ten dificultades de aprendizaxe ou algún tipo de discapacidade pode formarse na formación profesional, é para estar absolutamente orgullosos de que lle estamos dando unha oportunidade formativa, laboral e de futuro a estas persoas. E canto máis se inserten no mercado laboral gracias á colaboración das empresas, millor, porque a educación en xeral e a formación profesional en particular non é un fin en si mesmo, é un medio, e é un medio para darlle oportunidades aos centos, aos miles de persoas que queren desempeñar unha vida plena cunha formación e cun traballo. Ou cando se fala da colaboración coas empresas. Vamos a seguir traballando e colaborando coas empresas, sen dúbida alguna, ou innovando, ou buscando novas vías. Non teñan a menor dúbida de que vamos a seguir nesa línea, porque entendemos que é a línea que lle convén, primeiro, a cada un destes alumnos a nivel individual. Segundo, as empresas de Galicia e terceiro, ao conxunto de Galicia como país. Creo que temos que seguir traballando, mellorando. Quedan moitísimas cousas por facer, queda asentar aínda máis unha auténtica política de país estructural como é a formación profesional. Temos que seguir fixando talento ao territorio. Xa dixen antes, con 96% dos alumnos que fan formación profesional se quedan en Galicia durante o seu primeiro emprego. Temos que mellorar a cualificación das persoas, a competitividade das empresas, xenerar emprego de calidade, crear cohesión social, dar, en definitiva, oportunidades para que todas as persoas poidan desempeñar unha profesión digna e poidan ter, ben sexa nun ciclo acelerado, ben sexa nun ciclo de alta especialización, ben sexa nun máster, ben sexa nun ciclo de FP básica adaptada ás necesidades educativas especiales, todos en cada un das súas circunstancias poidan formarse, adquirir competencias, adquirir destrezas e, en definitiva, poder medrar como persoas, como profesionais e poder facer a súa vida nunhas condicións mellores. Xa remato dicindo que o actual decreto pois é un paso máis nunha senda, nun camiño no cual non nos vamos a despistar. Como xa dixen antes, sabemos o que queremos facer e temos un compromiso constante. Nós non retiramos os fondos europeos cando non nos chegan, temos un compromiso constante, absolutamente certificado por a formación profesional, porque sabemos que apoiar a formación profesional é apoiar a miles e miles de persoas e apoiar, en definitiva, o futuro de Galicia. Moitas gracias. Moitas gracias. Continuamos con unha moción do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego por iniciativa do señor Bará sobre a planificación da Estrategia Galega de Infraestructura Verde e as razóns que xustifican que se exclúa da devandita estrategia a zona de amortecemento situada ao suroeste da Serra do Careón. Para esta moción non se presentou ningunha emenda e para a súa defensa ten a palabra o señor Bará. Grazas, presidenta. Moi bo día. Hoxe, 24 de marzo, é o Día Nacional da Memoria pola Verdade e a Xustiza na Argentina, unha data que tamén se celebra aquí en Galiza porque houve moitas víctimas galegas do golpe militar da Argentina de 1976. Por iso,
Queremos trasladar desde aquí toda a solidariedade para o pobo da Argentina que 50 anos despois do golpe militar segue reclamando verdade e xustiza. Verdade e xustiza que tamén reclamamos en Galiza 90 anos despois do golpe militar fascista de 1936. O golpe militar e o xenocidio que celebra o novo delegado territorial de Educación na Coruña, o señor Freire. Vostedes levan o ADN franquista fundacional, lévano en vea e non se desprenden del. Este señor conselleiro de Educación, este señor non cumpre os requisitos mínimos para ocupar un posto de responsable público, pola súa falta de exemplaridade na xestión dos recursos públicos, pola súa falta de educación e pola súa falta de respeto ás mulleres e ás vítimas do franquismo. Ten que cesar inmediatamente a este señor Rodríguez. O que pasa é que temos un PP aquí na Galiza que está botado ao monte. Está botado ao monte, ainda que o presida a reencarnación do Dalai Lama, o señor Rueda, está botado ao monte. E vémolo na súa actuación en todos estes temas que estamos falando. Tranquilícense, que estou empezando. Estamos empezando, non se poñan nerviosos, que estamos empezando. Vímolo ao longo destes meses con numerosos exemplos, e sobre todo co caso de Altri, no que vostedes pretenden pasar por riba do Parlamento e pasar por riba da lei. Pero que lles quede claro, non llo imos permitir, imoslle parar os pés, vanos ter enfrente. Vanos ter enfrente a nós como teñen enfrente a unha grande maioría do pobo galego tamén que se mobilizou, que loitou contra este proxecto, que conseguiu paralizalo. Este é un gran logro, un gran mérito do pobo galego, que conseguimos afundir o grande buque insignia da política industrial do Partido Popular do señor Rueda, o proxecto de Altri. Pero claro, aínda quedan moitas explicacións que dar sobre este tema, sobre como se tramitou o proxecto de Altri, e por iso traemos aquí esta moción para pedir explicacións e para pedir decisións. O primeiro que teñen que facer vostedes é dar explicacións sobre os papéis secretos de Altri, ese famoso memorando de entendimento que vostedes asinaron con esta empresa o 1 de outubro de 2021 e que aínda son acordos totalmente descoñecidos, que vostedes están ocultando. Pedimos que os fagan públicos e que os envíen ao Parlamento no prazo máximo de 10 días. Porque, ademais, vostedes dixeron, o día que se coñezan estes documentos, vais a ver que non había nada. Pois se non había nada, que problema hai en enviálos ao Parlamento? Quen oculta é que algo teme. Así que cumpran o que lles manda a lei e o que lle manda o regulamento do Parlamento e envíen esa documentación a esta Cámara. En segundo lugar, teñen vostedes que dar explicación sobre a modificación tamén da estrategia de infraestructura verde. E solicitamos que fagan pública e envíen ao Parlamento no prazo de 10 días os documentos que supostamente avalaron ese cambiazo que fixeron na estrategia na zona de amortecemento do sudoeste da Serra do Careón, nos terreos justamente no que estaba previsto o proxecto de Altri. O Tribunal Superior de Xustiza díxolles que tiñan que repoñer esa protección, esa zona de amortecemento. Alguén na Consellería debeu decir que había que facer ese cambio, haberá algún informe técnico que o avale, polo tanto, pedimos que o envíen ao Parlamento. Pero a realidade é que non hai ningún informe técnico, non hai, foi unha decisión política que vostedes tomaron para favorecer os intereses de Altri fronte ao interese xeral. E non hai mellor exemplo para definir o papel que xoga o Partido Popular en Galiza. Vostedes son o cabalo de Troia
do gran capital internacional que para iso os poñen vostedes onde están, para que favorezan os seus intereses, para que cambien as leis, para que fagan leis a medida, para que defendan axudas a dedo millonarias de centos de millóns para eses proxectos que se van adiante, grazas a este que non foi, pero se van adiante, o que fan é perxudicar a moitos outros a centos de proxectos de pequenas e medianas empresas galegas e de cooperativas que están ameazadas por estes proxectos depredadores. Esta é a diferenza entre vostedes e nós. E tamén nesta moción, fíxense que fácil sería para vostedes apoiala, pedimos que se cumpra a sentenza, que vostedes non a recurran e, polo tanto, que obren en consecuencia, que repoñan esa protección para esta zona da sudoeste da Serra do Careón, en consecuencia que revisen a declaración de impacto ambiental favorable a Altri, porque esta modificación da infraestructura verde fixose un mes antes de aprobar a declaración ambiental con esta protección da Serra do Careón, do sudeste da Serra do Careón, sería inviable esa declaración de impacto ambiental favorable de marzo de 2025, polo tanto, teñen que revisala, e tamén, en consecuencia, terán que denegar a autorización ambiental integrada, que está pendente, recórdolles que está pendente. A todo isto hai que decir que Altri non renunciou a seguir tramitando o proxecto, dixo que ia presentar alegacións a esa decisión que aínda non vimos en papel da Xunta de Galiza. Por lo tanto, o proxecto segue vivo, a maneira de darlle un carpetazo definitivo é poñendo negro sobre branco e facendo un informe negativo da avaliación ambiental integrada como consecuencia desta sentenza do Tribunal Superior de Xustiza de Galiza. E para rematar, queremos facer constar as graves irregularidades que se produciron ao longo de todo este proceso, que son responsabilidade da Consellería de Medio Ambiente e do Presidente da Xunta, que as avala e que as defende. Despois da sentenza da Serra do Careón, dos terreos de Altri, despois da sentenza do Encoro das Cunchas, que tamén lle afecta directamente á Consellería de Medio Ambiente. Despois de facer un informe favorable para un parque eólico en Penatrevinca, a Xunta, en Penatrevinca, que despois foi denegado polo Goberno Central. Despois deste segundo acto que coñecemos tamén recentemente do Tribunal Superior de Xustiza de Galiza, que deixa quedar a Xunta a altura do betún no caso da solicitude de caza do lobo. De que hai que ler esa sentenza para saber o nivel que chegan vostedes. Despois de todo isto, o que queda claro é que vostedes están dispostos a chegar onde faga falta para lamberlle as botas ao gran capital que se quere das empresas extractivas. Vostedes queren vender Galiza a prezo de saldo, mais na Ulloa, na Arousa, en Trevinca, na Limia e de Ortegal o Miño hai un pobo vivo que lles planta cara e que os pon no seu sitio. O BNG está ao lado, sempre estará ao lado dese pobo vivo. Moitas gracias. Moitas gracias. O voceiro do Grupo Parlamentario Mixto renuncia ao seu turno e ten a palabra o representante do Grupo Parlamentario do Partido Socialista, o señor Bouza. Bo día de novo. Hoxe debatimos unha cuestión que para nós, sempre que falamos de medio ambiente, que falamos especificamente do control que ten que facer a Xunta nesta materia, é unha cuestión importante, trascendental e que non deixa de sorprender as noticias que hoxe nos atopamos como que o pacto oculto de Altri provoca un cisma inédito en 10 anos de historia da Comisión de Transparencia. A Xunta de Galicia xa non sabe que facer con tal de non entregar a documentación, a información na que a propia Xunta de Galicia se fachendeaba de ter, de saber, de coñecer, de poder consultar e que insinuaba ou dicía ou afirmaba
ao propio presidente da Xunta que cando víramos o resto desa información poderíamos concluir que realmente Altri era un bo proxecto. A día de hoxe, Industria di que non coñecía ese proxecto, que non coñecía ese informe, que non tiña acceso a nada. Sin embargo, claro, non tiña acceso a esa información, pero a presidenta do propio organismo que se constituiu pola Xunta de Galicia era a propia conselleira. Mentres tanto, o presidente da Xunta di que sí que tiña acceso, pero que non o podía decir. Despois van á Comisión de Transparencia a dicir que non o tiñan. O tiñan ou non o tiñan? Lle mentiron aos galegos e galegas porque realmente non había ningún informe. Mentíronlle a todos os galegos e galegas porque realmente a Xunta de Galicia, o señor presidente da Xunta de Galicia, o señor Rueda, non tiña ningún tipo de información. Ou se a tiña, por que non se entrega dunha vez e se desclasifica toda esa información para o coñecemento público e, sobre todo, para o coñecemento deste Parlamento no que reside a soberanía do pobo galego. Somos os representantes e as representantes do pobo os que temos dereito a coñecer a información, porque así se nos faculta no propio regulamento desta Cámara, no Estatuto de Autonomía e nas propias sentencias xudiciais que así o recoñecen. Entendo que o Partido Popular, que tanto se lle enche a boca de decir que é constitucionalista, que é legalista, que lle encanta cumprir as normas, por que non cumple as súas propias normas? Por que non cumple a súa propia lei de transparencia? Por que non cumple o articulado de cada un dos puntos que exixe que se lle dea información aos representantes do pobo galego como somos as deputadas e deputados? Esa é a pregunta que hoxe nos facemos dende o Partido Socialista e evidentemente imos apoiar esta moción que hoxe se presenta e, aparte, queremos facer algunha valoración respecto ao resto de puntos que tamén se abordan. Pero evidentemente, unha cuestión tan importante, tan trascendental para os galegos e galegas, despois do apoio que tivo maioritario do pobo galego, por suposto, pero tamén do incesante traballo que fixo o goberno de Pedro Sánchez para dicirlle non a un proxecto que evidentemente non era benvido nesta terra porque iba en contra dos intereses que realmente son os que se teñen que defender por parte do goberno de Galicia. Se tanto lles gusta esa Galicia calidade, se tanto aman a súa terra, o primeiro que teñen que facer agora, despois de que xa se conseguira que este proxecto se paralizase, teñen que rendir contas, dar a documentación, entregar os informes e todos eses pactos ocultos que ao Partido Popular tanto lle gusta ou ve que se convirtan en A e que se poidan coñecer por parte de toda a cidadanía galega. Iso é o que hoxe reclamamos, exiximos aquí nesta Cámara, que se cumpla realmente algo que é básico, a transparencia en democracia. Non lle gusta tanto ao Partido Popular falar de democracia, criticar todas esas dictaduras, excepto a franquista, porque despois a promocionan a través dos cargos que nomean. Fagan uso desa democracia, dean acceso ao Partido Socialista, á cidadanía galega, aos grupos desta Cámara, de toda a información. E nós, como dicía, para nós isto non é unha cuestión técnica. Non é unha discusión técnica, é unha discusión política. E porque cando se alteran os instrumentos de planificación ambiental, sen unha modificación clara, sen transparencia, sen diálogo, un diálogo que evidentemente ten que ser un diálogo social. O que se está facendo é debilitar a confianza da cidadanía nas institucións, como, por certo, así xa se viu. E a moción que hoxe debatimos propón medidas que, ao noso entender, son razoables, necesarias, coherentes, co que debe ser unha política ambiental moderna. Transparencia, cumprimento das sentencias xudiciais. Non quero nin pensar que o Partido Popular nos veña a dicir aquí que non vai a cumprir as sentencias xudiciais. O digo porque despois o que temos que aturar e escoitar respecto ás sentencias xudiciais. Cumplan vostedes as sentencias xudiciais que realmente lle corresponde ao goberno galego. Planificación real e tamén avaliación efectiva das políticas públicas. Eses son os eixos da política medioambiental respetuosa que debe ser e dentro dos parámetros europeos que tanto lle gusta tamén ao Partido Popular defender os parámetros europeos. Pois disto tamén vai hoxe esta moción e o noso entender do que ten que ser a política medioambiental. Por iso, imos a apoiar esta moción en defensa do territorio, da biodiversidade, da planificación ambiental, porque entendemos que non só pode depender de intereses conxunturais nin de decisións tomadas de forma absolutamente opaca, como é o caso que hoxe nos ocupa. E tamén temos clara unha cousa. Nos queremos deixar clara unha cuestión. Non estamos aquí para confrontar modelos productivos con respecto ao medio ambiente.
Estamos aquí para defender que o desenvolvemento económico só será viable se é compatible coa protección do patrimonio natural e coa seguridade xurídica. Ese é realmente o modelo que entendemos que debe defender a Xunta de Galicia. E despois de todos estes meses, despois de todos estes anos, escoitando a Xunta de Galicia, o señor presidente da Xunta de Galicia, os seus diversos conselleiros que foron cambiando polo camiño, falarnos deste macroproxecto, o proxecto Estrela do señor Rueda, que o acompañará toda a súa vida, é certo. O acompañará e non por ben, señorías do Partido Popular. Hoxe, dentro do Partido Socialista, temos que unha vez máis reiterar que o que pedimos non é nada extraordinario. Reclamamos pola vía dun artigo, o artigo do regulamento que hoxe invocamos, xustamente para que non se vulneren os nosos dereitos como deputados, como deputadas, como grupo parlamentario que ten que fiscalizar a acción do goberno. Iso é para o que estamos aquí. Tanto se fachendea o Partido Popular de que é o goberno galego e que é a Xunta de Galicia e, polo tanto, o Poder Executivo, pois cumplan as súas funcións e executen, polo tanto, cada un dos artigos que lle corresponde. E en ese marco tamén no que nos movemos de transparencia, o que ten que facer o goberno galego é, evidentemente, dar conta e remitir a este Parlamento toda esa información. O dicía porque nós pedímolo xa en numerosas ocasións. Pedimos ata en 9 ocasións acceso á información, que se nos dera a información. Saben vostedes cantas respostas obtivemos? Pois como ven sendo habitual, porque despois nos critican cando preguntamos infinitamente polas cuestións, porque non se nos responda por parte da Xunta de Galicia. Pois miren, señorías do PP, 0 veces. 0 veces. Despois volveremos a insistir, volveremos a preguntar dentro dos nosos dereitos, dentro das capacidades que teñen as deputadas e deputados deste Parlamento. Pois senón, eu non sei para que nos pagan, señorías do PP, pois a nós para fiscalizar o goberno. A vostedes non sei, pero eu teño claro que a nós para fiscalizar o goberno é o que facemos. E o goberno páganlle para responder á fiscalización que lle fai a Cámara. Eso é a democracia, señorías do PP. Non a opacidade absoluta na que nos teñen vostedes sumidos. Non só, por certo, neste tema de Altri, pero hoxe falamos dunha cuestión trascendental e moi importante como esta. Polo tanto, para nós, conclúo reiterando o mesmo que dixen ao principio. Apoiaremos esta moción porque entendemos que non vamos a quedar calados para que o Partido Popular se refuxe nesa opacidade para non darlle aos galegos e galegas esa rendición de contas e, sobre todo, esa explicación, esa información, ese acceso a esa documentación que agora non se pode amparar en que un secreto profesional. Non, o que era un secreto a voces é que evidentemente Altri non podía estar na nosa terra como así se conseguiu. Grazas, presidente. Moitas gracias. Quenda do Grupo Parlamentario Popular, señor Lorenzo. Moitas gracias, presidenta. Bo día a todos e a todas. Señor Bouza, vostede pasaba por aquí. Pasaba por aquí e como vostede, como a Google, sabe de todo, non se filtra nada e lanza aquí o primeiro que lle pasa pola cabeza, pois saiu aquí a facer unha labor de recheo totalmente absoluta. Recordoume agora cando nun mitin tarda a persoa importante que vai a falar, que lle din a un que salga por ali e diga fanlle así. Igualiño, señor Bouza, igualiño. Eu entendo porque debe de estar vostede moi ocupado coa cantidade de iniciativas que ten registradas. A verdade é que o ritmo que leva, eu entendo que este vostede moi ocupado como para ler a iniciativa do BNG e salir aquí simplemente para dicir que a apoia. E tamén quería dicirlle que leccións cero de cumplir sentenzas. Leccións cero de quen incumple constantemente a Constitución, señor Bouza. E tamén leccións cero de condeas ás dictaduras por parte do Grupo Parlamentario Popular, porque nós tamén condeamos a dictadura franquista. Señor Bará,
Teño unha cifra para vostede, a ver se lle sona. 379. Verdade e xustiza. 379, por se non lle soa, son os crimes que están sen resolver da banda terrorista de ETA. Entre esos 379, vostede saberá que tamén había galegos. Ao mellor, esos que comparten listas con vostedes, quizáis poidan aportar algo para acadar esa verdade e xustiza que vostede ven aquí a reclamar para os arxentinos, pero calan coas víctimas españolas e galegas. Non hai máis que escoitar a intervención do señor Bará para comprobar que hoxe volvemos a asistir a outro capítulo do que xa é marca da casa, o negacionismo industrial do BNG. Esa doutrina política que consiste en dicir non a todo o que teña que ver con industria, progreso ou emprego cualificado, salvo, claro está, se gobernan vostedes ou se lles interesa electoralmente. Porque non esquezamos que vostedes apoiaban a chegada de Altri na Mariña ata o mesmo día en que perderon as eleccións do ano 2024. A partir de aí, sí, como por arte de maxia, o que antes era unha iniciativa intelixente, entre comillas, pasou a ser unha bomba ambiental, unha macrocelulosa criminal. E agora teñen o atrevemento de vir aquí a falar, como sempre, en nome do pobo galego, como a se sacar pancartas cada 15 días ou convocar manifestacións, por certo, cada vez menos numerosas, lles outorgase unha legitimidade que non lles deron as urnas. Afortunadamente, señorías, Galicia é moito máis que o seu ruído e, desde logo, é moito máis que o seu veto permanente ao desenvolvemento industrial. E dito isto, imos a falar da moción. Porque esta moción non vai de infraestrutura verde, nin de planificación ambiental, nin de transparencia. Vai simplemente de estirar o chicle de Altri por puro interés partidista. E, sinceramente, señorías, ese chicle xa non dá máis de sí. Porque a súa moción parte dunha premisa falsa. O BNG pretende que este Parlamento e os galegos crean que a Xunta modificou a Estrategia Galega de Infraestrutura Verde para favorecer a Altri. E iso é rotundamente falso. A sentenza do Tribunal Superior de Xustiza de Galiza non analiza unha infraestrutura verde real, porque esa infraestrutura aínda non existe, e vostedes sábeno. O que analiza esa sentenza é unha cartografía preliminar, un documento orientativo, unha guía inicial para traballar no futuro. E así o di a propia estrategia. Leo, unha vez identificados os elementos, farase a selección e a declaración formal. É dicir, non hai unha delimitación definitiva, non hai protección definitiva e non hai nada que revisar na DIA porque a DIA se fixo correctamente, con criterios técnicos e sometendo o proxecto a unha avaliación ambiental ordinaria. Por certo, como ben saben, moito máis exixente que a simplificada que marca a lei para zonas de amortecemento. Pero claro, isto que estou a argumentar non encaixa no relato épico que o BNG necesita. E cando os feitos non encaixan, pois forzamos aí o guión a ver si entra, non? E aquí está o punto clave, que o BNG e o PSDG tratan de agochar. Porque Altri non se arquiva por unha sentenza, nin por unha cartografía, nin por unha zona de amortecemento. Altri arquívase porque o Goberno Central Socialista decidiu deixar a Lugo sen suministración eléctrica industrial, co que isto supón para toda unha provincia. Esa é a verdade incómoda que non lles gusta escoitar, señorías. Un goberno que fala de reindustrialización, pero boicotea a chegada de industria a Galicia. Un goberno que presume de transición ecolóxica, pero impide conectar toda unha provincia á rede eléctrica. Para que? Para colgarse unha medalla de cartón. E esa medalla, por certo, disputarona ben con entusiasmo a señora Pontón e o señor Besteiro a ver quen sacaba a foto primeiro ou a ver quen saía máis grande nos titulares. Así que, señorías, un pouquiño menos de épica e un pouquiño máis de rigor. Sen electricidade non hai ningún proxecto industrial posible. E iso é responsabilidade exclusiva do Goberno Central, do PSDG,
do señor Besteiro e dos que o apoian e sosteñen cada vez que teñen ocasión. O BNG insiste en que houbo ocultación. Pois vamos aos feitos, porque os feitos son teimosos. Dende o ano 2021 houbo información pública constante sobre o proxecto de Altri. En comisións parlamentarias explicouse con detalle a capacidade produtiva, pero que este Parlamento, non nos cansaremos de decirlo, aprobou por unanimidade unha PNL apoiando esa iniciativa industrial. A Xunta remitiu información a ministerios e grupos parlamentarios. E por se fose pouco, alcaldes do BNG e do Partido Socialista pedían a planta para os seus concellos. A codazos, a codazos. Sí, señorías, iso tamén pasou. Está documentado. Así que, por favor, non lle escola xa que isto era un proxecto oculto, clandestino ou misterioso. O único misterio aquí é como se pode defender unha cousa no ano 2022 e a contraria no 2026 sen inmutarse. O BNG volve outra vez ca matraca da documentación dunha sociedade que non formaba parte do sector público autonómico. E xa se lle explicou en numerosas ocasións que a Xunta non pode entregar a documentación desta entidade porque existen acordos de confidencialidade. Isto xa se debateu no ano 2025 e rexeitouse. O que non entendemos é que cambiou nun ano para que agora haxa que votar o contrario pola nosa parte. O que cambiou foi a súa campaña mediática e cambiaron as súas necesidades. Miren, a estratexia é un documento marco, non unha ferramenta para bloquear proxectos. E o BNG, vostedes, pretenden convertela nunha arma política. Pero miren, a infraestructura verde definitiva aínda non está declarada. A cartografía recorrida é preliminar. E a avaliación ambiental de Altri foi máis exixente do que marca a lei. E o proxecto está en arquivo porque non é viable industrialmente, non por motivos ambientais nin por falta desa licencia social inventada por vostedes. Non ten conexión á rede e non é viable. Ten que ir rematando. Vou rematando, Presidenta, pero é que aquí temos a diferencia real entre o seu modelo e o noso. Uns traballamos para traer industria sostible, emprego cualificado e cadeas de valor completas. E outros din que non a todo, sempre, sistematicamente e sen alternativa ningunha. O BNG e o PSDG non queren unha infraestructura verde. Vostedes o que queren é unha infraestructura de veto. Señorías, Galicia, digo yo unha outra vez, merece un debate serio sobre industria, sobre sustentabilidade e sobre futuro. Non merece que se utilice unha moción para manter vivo un relato que xa non se sostén. Altri arquívase pola decisión política dun goberno central que prefire o populismo á industria en Galicia. E esta moción é só un intento de tapar esa realidade, señor Bará. Por iso vamos a votar que non, porque defendemos a verdade. A legalidade é un modelo de país que aposta polo progreso, pola industria sostible e polo emprego de calidade. E porque Galicia non pode permitir seguir instalada no non permanente. Moitas gracias. Moitas gracias. Turno de peche para o autor da moción, señor Bará. Grazas, Presidenta. Señor Lorenzo, é absolutamente indecente que vostede veña aquí a estender infamias en relación co terrorismo de ETA que o BNG sempre condenou. Sempre condenou. Deixen de mentir, non vale todo, non vale todo. O que pasa é que vostedes, cando non teñen argumentos, teñen que recurrir ás infamias. Porque non teñen argumentos e porque teñen un medo ao BNG que non o poden ocultar, porque o BNG, a pesar dos seus ataques, a pesar das súas infamias, a pesar das súas mentiras, a pesar do medo que lle pretenden meter a xente, segue medrando nun crecemento imparable e imos votalos a vostedes do goberno máis cedo que tarde. Esa é o que nos motiva a traballar por este país, sacalos
do Goberno porque son vostedes letais para Galiza, como se pode ver neste caso de Altri. Son letais, son un perigo público, Partido Popular, perigo público para Galiza, impulsando proxectos como os de Altri. Claro, o que xa me parece o colmo é que vostedes veñan aquí a decir que este documento, que non é só cartografía, son máis de 200 páxinas, ten moito texto, con distintas figuras de protección territorial e de conectividade ecolóxica e de restauración ecolóxica, que é un documento virtual, que o publicaron no DOGA, que presumiron de que era pioneiro, de que era unha rede de protección do territorio de instrumentos novidosísima, que ten ademais un plan de acción con investimentos previstos, e resulta que non vale para nada. Era virtual. Preliminar non, é un documento oficial ou aprobado oficialmente que teñen que cumprir. E a proba de que vale para algo é que vostedes cambiaron a zona de amortecemento, senón porque se era virtual, para que a cambiaron? Porque valía para algo, porque protexía eses espazos, porque esta é unha normativa que se deriva de normativa europea. E en calquer tribunal íalles botar abaixo a aprobación dese proxecto nunha zona de amortecemento. É que caen vostedes con todo o equipo, señor Lorenzo. E con respecto aos papéis ocultos de Altri, non veña aquí con contos, non intente confundir. Unha cousa son os documentos do Plan Industrial Estratégico unha vez aprobado, e nós o que lle pedimos son todos os documentos que teñen que ver co memorando de entendimento desde 1 de outubro do 21 ata finais do 2022, cando se aproba o proxecto industrial estratégico. Que hai uns acordos iniciais e uns acordos definitivos ao longo dese proceso. E, ademais, se din vostedes que non hai nada que ocultar, por que non envían ao Parlamento? Nós votamos 2 anos intentando conseguirlos. Tivemos que recorrer ao Tribunal Superior de Xustiza de Galiza, que admitiu a trámite a nosa demanda. E tamén, máis pronto que tarde, imos conseguir esa documentación e poñeros a vostedes en evidencia. Pero miren, xa para rematar, o que pon en evidencia toda a tramitación, todo o proxecto de Altri, é que vostedes utilizaron todo tipo de manobras, todo tipo de chanchullos para favorecer a Altri. E a diferenza entre vostedes e nós é que vostedes queren apoiar este tipo de proxectos depredadores, que ao final son inviables, e o BNG apoia centos, miles de proxectos industriais, eses sí que son estratégicos. Proxectos de desenvolvemento local, proxectos impulsados por cooperativas e por pequenas e medianas empresas que queren poñer o país a producir. Con esa xente estará sempre o BNG. Vostedes estarán cos depredadores con Altri. Moitas gracias. Rematado o debate desta moción, suspendemos a sesión, que será reanudada ás 16 horas. Bo proveito todos e todas.